Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. Benvidos, benvidas a este Baleiro Perfecto. Este capítulo número... pronto saberemos. 25. ¿Xa? 25, vale. 25, sí, sí. 25, número 25, como sabíamos todos e todas. E nada, seguimos neste camiño, neste Baleiro Perfecto onde todo pode pasar de algún xeito, onde desta vez pois seguramente teñamos que utilizar algún equipo de oxígeno para poder sobrevivir tanto a presión como a falta de O2, non? Imos coas presentacións habituais, como sempre, co equipo completo. Empezamos pola muller que se atopa en Salamanca, a compañeira Alba Rozas. Señorita. Hola, que tal? Boa tarde. Como notarán todos os ouvintes, por primeira vez na miña vida estou afónica. Hai que deixar de sair menos, porque eses xoves malditos de Salamanca están acabando contigo. É iso que estamos a martes neste Baleiro. Claramente, eu creo que a tormenta de neve que tiven que atravesar o domingo para chegar a Salamanca non tivo nada que ver. Eu creo que foi o vir pon dos xoves. Bueno, que saiba a xente que non somos os de CD Projekt facendo crunch. Isto é totalmente voluntario por a parte que lle toca a Alba. Non obrigamos a traballar a ninguén baixo estas condicións infrahumanas. Temos tamén a Guillermo Rodicio, que só podestes escuitar porque chivou o número capítulo deste programa, o máster deste xogo de rol, compañeiro. Ahoy, capitán, que tal? Todo ben? Nah, o máster es ti, o capitán es ti, Charlie. Eu estou aquí de contramestre. O narrador con Comodoro da nave. Temos claro. Tamén, por suposto, a Mr. Pablo Pesado, compañeiro. Hola. Pode ser. Xa, é habitual en Pablo, pronto volverá. Pois a entrada sempre. Perdoa, no pasa estaba nada, ainda co escafandra posta, bueno, non dicía que son o médico da tripulación, e que che o parecía? Doutor. No, a mí pareceme maravilloso, a verdade. En plan, é que ademais o ser o loro mister o que queiras. Eu tes carta branca nestes casos para proceder. E temos tamén, por suposto, neste submarino, en vez de nave podemos dicir que estamos nun submarino, non? En vez dun baleiro. Temos ao compañeiro pois Darío NJ dende Coruña para o mundo, non? Compañeiro. Inmersión. Imos de excursión. Inmersión. Gerente va, Fesi. Sí, é máis, debería poñelo, porque é un... Debería, pero claro, xa despois dos mutantes, non sei. Eu estou aquí coronavírico, así que nada, mando un saúdo aos profesionais do Sergas por axudarme. Pouco máis, a verdade, estou aquí en casa, digamos, sumerxido na miña casa, pero ben, a verdade. Gústame... Estamos todos fatal este episodio, Sí, tío. A verdade, en plan, estamos un pouco acabados, pero... O episodio dos reventados, tío. Pode decir que estás nun submarino na túa casa, pode ser ilegal, Darío? Ilegal, Bueno, depende en que estado. Classic Submarine. Chelo Submarine, nunca mellor dito. Non sei, bueno, afondaremos, nunca mellor dito, podemos seguir fiando, non? Facendo fondo aquí de merda de xogos de palabras ata chegar ao fondo, pero a cuestión é que hoxe, pois, vou poñer, como sempre, unha cita, xa non sei se vai ser esa canción, se vai ser outra, porque saibades que eu non teño moi claro onde vou sacar algo así, pero se esa como for, intentade desvelar de que vai isto, se non sabedes ler, esa en breve desvelamos. Inmersión, imos de excursión, inmersión, imos de excursión, inmersión. Preparados para inmersión, todo o mundo a seus postos, o submarino
camiño tolo está disposto a acertar. Abaixo periscopio que alguén pecha escotilla. Imondo de festa polo fondo do mar. Baixamos a tempés e cruzamos la ría. Cetáceos e crustáceos mergullanse con nós. Pagamos la peaxe na autoestrada submarina, onde traballa o gran tiburón. Inmersión, inmersión, inmersión. Imos de excursión, inmersión. Inmersión, inmersión, inmersión. Imos de excursión, inmersión. Porque efectivamente hoxe imos falar de ficcións acuáticas, ficcións subacuáticas, ficcións baixo mar ou, en todo caso, sobre el. E xa vos lo adiantamos porque estábamos así pensando antes do programa, no guión tal, non imos falar de piratas. Están como excluídos deste mundo, porque creo, ademais, dicimos, oye, igual piratas era un bo capítulo en sí mesmo, non? Do Baleiro Perfecto. Así Sobre que non todo agora que agardedes. se anunciou o Monkey Island novo, que Sí, foi celebralo como- públicamente no Baleiro. Totalmente, Viva Ron absolutamente. Totalmente, ademais con creador original que vai partir da segunda parte, non? Do segundo videoxogo, porque o terceiro e o cuarto eran de outra xente. Moi celebrado neste Baleiro, é certo. Mais o que nos ocupa son outras ficcións acuáticas e vamos omitir estas de relacionadas con piratas pola grandeza e polo inxente material que teñen elas que merecen un bo capítulo. Algún día, que non sei cando. Como a sempre, as nosas primeiras veces, non? Con entes subacuáticos, con animais subacuáticos, con mares infinitos ou con océanos fondos. Compañeira Alba Rozas, teu é o micro para contarnos esa vez primeira con algunha ficción acuática. Pois eu creo que do que recordo é o Super Mario Land, que eu era super fanática do Super Mario Land e tiven a primeira Game Boy que veu ao mundo. E había unha das fases era co submarino, e a min era a que máis me gustaba. Podíante matar os cabaliños de mar, podíante matar as medusas, pero a min era a que máis me gustaba, do submarino. E despois xa Disney e a Pequena Serea, non? Pero bueno, eso xa é distinto ao Super Mario Land, son dúas narrativas completamente diferentes. Ti, Pablo, por exemplo, doi a palabra a Pablo. Ti como foi o teu primeiro romance subacuático, se queres? Pois é un pouco como Alba coa Game Boy, a través da Game Boy. Xa falei algunha vez aquí de que teño unha tendencia a trabucar recordos e a mesturalos. Eu penso que o meu primeiro videoxogo que xoguei na Game Boy, que me regalaran por Nadal, fora o Donkey Kong Land 2, que é un cartucho amarelo que lle teño moitísimo cariño, ainda gardo, protagonizado por Didi e por... Ai, como se chama a irmá de Didi? Saime Tracy, pero non é Tracy. En fin, a liñaxe Donkey Kong é complicada. En calquera caso, había un mundo subacuático que, por certo, ten unha banda sonora increíble, como todo o Donkey Kong Land. Así que nada, por aí. É un dos poucos xogos que lembro as fases subacuáticas como realmente boas e gustosas. Diso falaremos, penso. Falaremos logo desas tanto dunhas, probablemente máis dunhas que doutras, porque hai os dous exemplos. Guillermo Rodicio, cando fixeches mergullo ou cando aprendiches a facer mergullo ti? Nunca. Xa aviso dende o principio que eu hoxe veño como representante da xente do interior que dicimos normalmente que respetamos moito o mar, pero en realidade odiamos e temos moito respeto. Entón, a miña primeira experiencia en realidade non é co mar, senón co río, cando vivía no barco, porque daquela xogábamos o fútbol nunha pista de fútbol sala que había xusto ao lado do río Sil, que atravesaba o barco, como seguro que sabedes todas as amantes da xeografía. Era moi habitual, porque éramos bastante malos, que emborcásemos o balón e acabase caendo o río, non? E entón case sempre era pues, o que emborcaba o balón, pues, tocaba ir a collelo. E normalmente agardábamos a que baixase un pouco máis abaixo, porque abaixo había como un pedrisco onde normalmente o balón paraba e podías collelo sen mollarte tanto. Pero tiñamos un amigo que se chamaba Adrián, que nadaba moi ben, era como moi famoso por nadar e sempre iba a pescar co seu pai, e cando a él lle tocaba emborcar o balón, normalmente tirábase directamente a auga e iba ata a metade do río a coller a bola, non?
Pois pasaba isto algunhas veces e pois xa asumiámoslo como normal. Mas chegou un momento cando tiñamos así como 12, 13 anos, así na primeira adolescencia, en que Adrián, que era un xogador de fútbol normal, de repente parecía malísimo porque estaba todo o tempo emborcando o balón e tirábase todo o tempo a pola bola. E parecía case como que o facía aposta ata o punto de que deixamos, o sea, non lle deixábamos xogar. Non lle deixábamos xogar porque todo o tempo estaba parando o partido para tirarse a auga. E un mes despois, o sea, un tempo despois de cando lle prohibimos xa directamente xogar, confesounos que o que pasaba é que coñecera unha ninfa que vivía no medio do río Sil que lle agardaba as bolas. Entón, cando sempre... que mal sonou esa frase. Que... Ball holder. Sí, bueno, pero sí, era un pouco así, porque se tiraba a bola para poder ir a darlle o sea, algún bico a rapaza esta que vivía no medio da auga, entón estaba todo o tempo tirando a pelota para poder enrollarse con ela. O sea, era como o seu primeiro bico. Pero o resto de compañeros coincidimos en que ter a rapaza no medio do río era como tela un pouco nun campamento de verán e que non contaba. O sea, se os demais non podíamos comprobalo, non contaba como primeira experiencia. E esa é a miña primeira vez. Wow. Casi rozas o hentai nesta historia. Voy momentos. interracial, non? Compañero Darío. Quiero raid. Compañero Darío, podes subir a mi bike e contarnos unha historia. Sí, pois a ver, a miña primeira vez realmente, pois, como todos os nenos, era de debuxos animados. E claro, daquelas, pois, cando era pequeno, pois, cando eres pequeno, pois tampouco lees moito ao principio, salvo míticos cómics e tal, ou libros así con debuxiños, pero na televisión daquelas había unha serie que, por certo, era unha serie española, que era Willy Fogg 2 e as 20.000 leguas de viaxe submarina, que, bueno, estaba baseada obviamente na novela de Xulio Verne. Creo que para min e para moitos nenos da nosa xeración, ou polo menos da miña, Willy Fogg, polo menos xa a primeira de A Volta ao Mundo en 80 días, era unha serie icónica que todos lembramos, e esta dúas non era tan boa, pero, bueno, falaba un pouco así de viaxe submarina e todo o rollo Capitán Nemo e tal, era bastante interesante, a verdade. Máis para nenos, iso sí, bueno, a outra non era para nenos, pero este en concreto creo que era incluso ainda máis. Pero bueno, non estaba mal, a verdade. Dos primeiros recordos que teño, en plan... Joder, pues non me lembro non sei se desa. Non sei se fixeches o exercicio de nostalgia de volver a ver Willy Fogg que botaban en televisión, é horripilante. Sí, horripilante. Sí, por desgracia. Malísima. A pregunta é por que fixeches ti ese exercicio de nostalgia, Rodicio? Un pouco extraño, francamente. Bueno, para que non o fagamos nós logo, sacrificouse. É a parte bastante rancia tamén. Bueno, super racista. Hai un que é basicamente o amigo andaluz que fala fatal, non se entende nada. Mítico graciosillo, ademais, ainda por riba. Sí. Bueno, o francés Pois probade a ver Son Goku. Probade a ver Son Goku agora. A ver se aguantades. Pero Son Goku é aburrido. Pode ser un pouco aburrida, pero non é tan... No, que misóxeno non é tampouco. No, pero non é tan coñazo. No, o sea, non é tan coñazo. O sea, esta era malísima. De verdade. Sí, pero mala de mala calidade ou mala de ser aburrida. Sí, de que non pasa nada, de que os personaxes fan cosas a cholón, moi mal. Non quero abrirlo. Pero Son Goku é bastante coñazo, Sí, eu iba a dicir eso. A mí Son Goku a día de hoxe, o ritmo que ten Son Goku a nivel hoxe no audiovisual é imposible de... O sea, tipos de Son Goku un rapaz ou unha rapaza hoxe en día de, non sei, 10, 12, 13, 14... E, tío, a ver... En plan, non entendo o ritmo deste anime por ningún lado. Imagina ser a coñazo que te fixeron o Dragon Ball Super onde recortaban o contido para que non se fora tan aburrido. Está perfecto, claro, pues porque o ritmo é de outra xeración, quero dicir, o sea, non ten sentido a día de hoxe. Bueno, eu fuxemos santo ao ceo, teña algo que... xa sei, a miña primeira movida acuática foi... Había un programa de ordenador, un xogo educativo destes ou algo así, que se chamaba Microsoft Animales Perigosos. Non sei se o coñecedes, chegastes a telo ou algo así. Bueno, se buscades Microsoft Dangerous Creatures, era como unha especie de enciclopedia de bichos, ¿no? En plan, aí ben contado, ben documentado, en plan, estaba guai.
E había unha, eu nunca me pensara que había moito debaixo do mar, non? Aló, que sei, sobre algún tiburón e tal, pero eu flipaba coas medusas. Hubo unha época da miña vida e que quedei abrallado co mundo das medusas tal, e había unha eso que era non se chama nada, a caravela portuguesa, non? Tal, que me parecía a hostia, sabes, unha cousa que medía dúcias de metros, non, por baixo da auga, tal, que era ultra venenosa, bla, bla, bla. E flipaba, e aí empecé a rayarme un pouco con toda a vida que había debaixo mar, non? E atopei tamén os peixes estes que teñen luceciñas, non? Nas zonas abisais, e sempre me pareceu unha maravilla o tema do fondo marítimo. E aí xusto que eu lle preguntei a meu pai, papá, isto, fondo del mar, tal, e xusto ele empezou a comprar naquele momento os documentais de Cousteau, de Jacques Cousteau, non? Entón tive unha época bastante enteradiño como cos dinosaurios, pero aplicando ao fondo mariño e ao que hai debaixo do mar. É o que te iba a decir, o sea, a tua infancia son como estratos de fascinación con determinadas especies animais, ¿no? Segundos fascículos que podes comprar nos quioscos, segunda época. En plan, cada ano hai unha nova colección e podes ir aí... O Charlie Mariñeiro, o Charlie Arqueólogo... Charlie Pescanova, o Charlie escribe tu propia aventura, ¿no? Toda esa movida, ¿no? Bueno, pois ata aquí as nosas primeiras veces, non? Non sei se estades dispostas a comentar algunha cousiña máis ou xa, pois directamente como sempre, pois damos paso aquí a nosas melodías máis famosas, como este pedazo de intro que sempre temos a man. Así que imos definir un pouco a movida, aínda que creo que todos entendemos o que é unha afición acuática ou subacuática, pero alén diso creo que Alba pode mostrarnos un pouco o camiño e aportar algo de luz a todo este tema, sobre todo pois tratando de definir un pouco a fantasía, a ciencia ficción, non, aplicada a este eido, non, por así dicilo. Alba. A ver, eu creo que habería que establecer unha diferenza, a primeira de todas, entre ficción submarina e fantasía submarina. Non sei que opina Pablo, que opinará despois, pero para esta distinción non me vou meter en disquisicións teóricas nin en definicións que xa se deron noutros capítulos do podcast como a de ficción. Así que vou ser moi pragmática. Vou seguir a un señor que se chama Antonio Castro e vou propoñer que para o caso que nos ocupa, fantasía e ciencia ficción só dependen da formulación da obra, non? Se está baseada na especulación racional, podemos considerar a ciencia ficción submarina, aínda que inclúa referencias a elementos fantásticos, e se está baseada na especulación irracional e, por tanto, entra en xogo a maxia, aí será considerado fantasía, aínda que inclúa elementos racionais. Non obstante, con respecto a esta definición de Antonio Castro, hai que ter en conta dúas cousas, porque el considera que son antagónicas e eu non. Entre ciencia ficción e fantasía hai unha relación de continuidade, non? A clasificación que se fai normalmente é progresiva en relación ao grao de mimetismo ou réplica da realidade que vemos na ficción. Temos realismo, logo estaría a ciencia ficción, porque aínda estamos no dominio do racional, e logo estaría a fantasía, que xa entra no dominio do irracional. Por tanto, aquí poderíamos establecer unha diferenza entre 20.000 leguas de viaxe submarino ou 20.000 leguas baixo os mares, que foi como se traduciu ao galego, da que falaremos despois, como exemplo de ciencia ficción submarina, e, aínda que nesta obra menciónase a Atlántica, aí temos o elemento mítico máxico, e, por exemplo, a Aquaman, non? Que xa ten o tridente de Poseidón e tamén ten tiburóns láser, non? Entón tamén, pero Aquaman xa sería, para min, fantasía submarina e non ciencia ficción. E por último, e máis importante, debemos engadir que, bueno, a ciencia ficción ou fantasía submarina, por suposto, vai englobar o conxunto de obras ambientadas en colonias ou instalacións submarinas cando non teñen que ver coa colonización dos fondos oceánicos, que tamén. En este sentido, xa para rematar, apunto que o sentido de diferenciar fantasía e ciencia ficción submarina de outras historias de fantasy e sci-fi debe guiarse polo seguinte principio: o espazo non debe operar como un mero contentor das accións, senón que debe repercutir sobre a configuración da trama, das personaxes, do tempo e da acción. É dicir,
Se suprimimos o elemento marítimo da historia e a historia non varía, nas súas liñas xerais, non estamos ante unha historia de fantasía e ciencia ficción submarina. E aquí traio un exemplo que se me ocorreu, que é Bob Esponxa. Que sería unha historia de fantasía e ciencia ficción submarina ou non? Ou se poñemos a Bob Esponxa nun prado e en vez de vivir na piña debaixo do mar, vive na piña debaixo do carballo, segue sendo Bob Esponxa. Eu diría que é máis un ensaio, Un ensayo. Porque este é o capitalismo do cangreburger e todo o rollo, non sei. Pero hai algunha personaxe que sí é claramente subacuática no sentido de que faise evidente que están baixo mar. O personaxe está do esquío, que é como unha especie de astronauta que non pode respirar baixo a auga, e como que toda a súa trama é precisamente como de ser unha persoa que quere vivir experiencias novas, explorar o mundo. Nese sentido sí sería claramente acuático, non? Penso. A Non me ver, acordo eu como se creo chama, que Estrellita ou como se chamaba, non me acordo. non me acorda, pero eu creo que se lle quitas o elemento marítimo e lle pos o traxe de astronauta aos que son de debaixo do mar, que a serie funcionaría igual. Pero que O sea, é un tema que vai sair moitas veces. En que medida Sí, logo o falaremos, né? baixo do mar e o sobre a terra, é dicir, no espazo, veñen a ser a mesma cousa, penso eu. Hai pero bueno, escafandas. colócalo Claro. como reflexión. Simplemente Sí. como reflexión. Sí. Que dea para pensar. Pois eu vou tomarche a palabra. Eu vou a continuar esta división que faz entre fantasía e ciencia ficción submarinas. Igual que dicías que o espazo é fundamental, non? É definitorio para considerármolas ciencia ficción ou fantasía submarinas, vou intentar centrarme en que tipo de espazo ten cada unha e como a súa interpretación política depende un pouco diso. Normalmente a fantasía submarina, que igual un pouco menos cultivada que a outra, decorre nun mar que é sempre como libre e aberto, non? É como un pouco unha terra cuberta por auga, como ese prado do que falabas, máis debaixo do mar. É o típico escenario pois, das sociedades das sereas, non? Que levan a cabo vida normal porque están adaptadas a ese medio. Non son escenarios pechados e claustrofóbicos como acontece na ciencia ficción. Son estes casos de fantasía submarina, en xeral, penso eu que bastante aristocráticos e paradisíacos na medida en que postulan os reinados como sociedade idónea, non? Pois hai un rei virtuoso, uns súbditos leais, unha nobreza tamén pois moi nobre, e sempre que pasa algo malo é por terceiros, non? Pois pola meiga de Úrsula ou cousas así. Evidentemente o terreo que xa estou abrindo da Pequena Serea, mas tamén pois, o mito da Lagoa de Lucerna, galego, tamén Aquaman incluso, ou Namor, o equivalente en Marvel. E son todo ficcións promonárquicas, dirían eu, non? Que continúan pois, o papel propagandístico da nobreza que tiñan as ficcións de cabalerías, por exemplo, na Idade Media. A ciencia ficción submarina caracterízase por todo o contrario. Fronte ao espazo do mar aberto, libre para percorrer, cunha sociedade ben adaptada, temos sempre iso, espazos moi pechados, inaccesibles total ou parcialmente. Penso que en xeral hai unha tendencia na ciencia ficción a buscar colonizar estes espacios que son inaccesibles para nós, non? Pois pasa por riba, co ceo, co espazo, cos planetas, e pasa por baixo, co océano. Son ficcións en que o maravilloso pode acontecer precisamente porque está lonxe da nosa cotidianidade, non? E, por tanto, é fácil situar todo tipo de eventos extraordinarios, criaturas enormes que populan toda esta parte do mar que está tan profunda que a presión non nos permitiría vivir, este tipo de cousas. Entón, hai esa nota exotista que xa falamos moitas ocasións no Baleiro, que é propia da ciencia ficción e da fantasía, de buscar os nichos que nos quedan lonxe para aí introducir aquilo que o realismo sempre lle escapa, naturalmente. Sí, tanto ti como a Alba facedes un pouco esa clasificación entre fantasía e ciencia ficción como para falar de que os dous xéneros empregan o fondo submarino para cousas distintas, mas incluso dentro do que é a fantasía submarina eu penso que hai que introducir o matiz, e de novo poñeme como o rapaz de interior que ven a falar, que non quere falar do mar,
meter o matiz entre as fantasías subacuáticas respecto ás fantasías submarinas, porque penso que teñen connotacións moi distintas. Como dicías, Pablo, a maior parte das historias de fantasía asociadas ao mar teñen unha serie de valores que fundamentalmente están marcados pola liberdade, non? O mar é o lugar onde os poderes da terra son máis febles e tamén o lugar onde poden chegar perigos que non son descoñecidos. Pensas, por exemplo, nesa historia da idade de bronce das xentes do mar, non? Por iso as fantasías que pode haber debaixo dos mares tenden a ser expansivas e hai os seus reinos cos seus propios gobernantes, Atlántidas moito máis avanzadas que nos tecnolóxicamente, e en xeral é un terreo, como comentabas, para contar historias, por exemplo, promonárquicas, pero en xeral para contar historias con unha imaginación moito máis libre, non? Podes imaginar reinos de maneira moito máis extravagante. E porén, hai outro tipo de ficcións fantásticas subacuáticas que son as propias dos ríos e as lagoas, que levan asociados valores moi distintos, porque as augas doces, sendo ontolóxicamente distintas á Terra, non son tan afastadas, non están tan desligadas de nós, porque tradicionalmente pues, traballabas coa auga cos muiños, guías as augas para regar os campos, construís portes para cruzar os ríos, e por tanto a mecánica, o sea, o papel que xogan estas lagoas e ríos nas narrativas ten máis ben o papel do outro, do incomprensible co que se vive, non? Un pouco como cando falábamos dos elfos. E penso aquí en todas estas lendas galegas de lagoas que contan que había baixo as súas augas cidades castigadas polo pecado, onde quizáis hai mouros submarinos que funcionan máis que eso, como portas a outros mundos. Cabe mencionar que estedes aí na revista o traballo de campo que fixo Rubén xunto a Parga Pondal, describiu que baixo a lagoa de Traba hai toda unha cidade moura onde se crían os gazafellos, mas tamén hai outras historias de lagoas, por exemplo a de Doniños ou outras que funcionan como portas, non? Como portas dimensionais ou como no fondo da lagoa hai unha especie de comporta pola que podes atravesar e apareces pois, noutro sitio, non? Nunha lagoa que está en Babilonia. Xusto agora falei da lagoa de Lucerna eu, porque estou colonizado por galegos malos, porque evidentemente o meu exemplo próximo do Niños, que é moi lenda que artúrico, circula non? moito en Ferrol, vai. Moi artúrico das lagoas, non? E así da... Sí, claro, a muller da lagoa, o sea, a dama da A lagoa. dama da lagoa, claro. Efectivamente. Sí, o que pasa é que aquí en Galicia ese tipo de mitos o que fixeron foi recristianizarse, non? Aí normalmente os que están sumerxidos son os mouros e estas razas que se supón que son paganas e realmente sempre é un castigo divino ou algo así. Sí. De todas maneiras, eu quería lembrar nesta perspectiva que o mito da cidade na lagoa, tan tipicamente galego, tivo varias repercusións non, adaptacións literarias recentes, e unha que é bastante descoñecida porque se esqueceu, mas que lín hai pouco, é Beiramar, unha novela de Martínez Oca que foi moi premiada, bueno, recibiu un premio moi grande nos 80, cando, en fin, a literatura galega comezaba a institucionalizarse no novo réxime, e iso, a contar cun sistema de premios propio. É interesante porque mestura por unha banda esta cuestión da cidade submarina, que por certo non localiza nunha lagoa, senón no propio mar, que contradí a teoría de Rodicio, pero bueno. E mestura cunha trama xa máis realista do paso do mundo agrario ao mundo vilego, da crise industrial, en fin, está interesante. Unha novela de época, como digo, moi esquecida, como case todas as novelas dos 80, que por algún motivo, a pesar de que no seu momento tiveron prestixio, xa ninguén lé, pero está ben botarlle un ollo, sobre todo por... Bueno, eu estudeina como unha especie de derivación do realismo máxico, e desde ese punto de vista tal vez teña, bueno, certo interese. Eu comentaba non que dicíades tamén un pouco do tema do mundo submarino, e tamén me gusta moito a súa expansión, non? O enorme que é, non? E aquí non sei se sería produto ás veces dunha exploración básica, non? E falaremos das comparacións co espacio tamén e tal, de creacións de mundos ou world building e tal. Mas creo tamén que o mundo submarino normalmente atopamos criaturas gigantescas, non? Non ten por qué, pero moitas veces así aparecen, porque é certo que o océano é enorme, non? En plan, é máis aló do que pode aparecer unha vez explorado toda a Terra, quedaba
un bo treito, non? Por explorar no fondo mariño que aínda a día de hoxe, non? Ainda se fala das dificultades de exploración, bla, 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 se hai tanta superficie que non conocemos apenas nada do que hai aí abaixo. Isto é un pouco un tópico, porque realmente está bastante superado, non? Esa hipérbole. De Di, comenta, feito comenta. que isto que comentas é bastante curioso porque nas novelas de Terry Pratchett, non, o tema do mundo disco, que Exacto. hai unha novela en concreto onde chegan ao fin do mar, hai como un tipo nunha cabaña, non hai pescando. E logo o tema dos elefantes, non, que teñen que ir como así por debaixo do mar. É na primeira novela, verdade, Darío? Sí, efectivamente. Buah, Creo que na primeira ou na segunda, ou nunha das. Sí, é na corda máis. Alucíname ese momento, sí, é bestial. A verdade que... Logo, aparte diso, pois tamén está o tema dos elefantes, non, que sería un pouco como debaixo, teóricamente está debaixo do mar, non? Hai unha novela dedicada precisamente á exploración, non? Dos elefantes, non? Tamén. É que eu creo que é francamente inspirador en xeral o tema das ficcións submarinas ou tal, porque ao final é un método é un medio que non é o noso, non? Realmente non somos seres acuáticos e máis, somos bastante patéticos na auga os seres terrestres. Co cal creo que sempre, menos Michael Phelps e algún máis, pois creo que sempre relativamente inspirador, non? Buscar esa contradición nosa, non? De poñernos en medios onde realmente estamos en claramente desventaxa, non? Contra o que poidamos atopar, non? Co cal establecese unha ligazón entre terror, entre descubrimento, entre autoexixencia, non? De que sempre hai algo, volvemos ao espacio, non? O paralelismo, non? Pero o único que nos separa da morte ou do outro mundo é unha fina lámina de aceiro, non? Ou do calquera material do que este feito o noso transporte, se son escafandras, se un submarino ou sexa un barco, non? Entón creo que eu recoñezo que é inspirador dentro das ficcións mariñas e algúns dos clásicos da ciencia ficción, como Julio Verne, xirou alrededor disto con bastante tino, por certo, inda que poidamos superalo hoxe, non? Pero inspirador como a pouco, claro. Claro, é que un tema interesante desta comparación entre espazo submarino e espazo sideral, digamos, que facías e que xa saiu un pouco, é que, curiosamente, o espazo submarino é moito máis hostil, non? Porque nas ficcións galácticas, en xeral, podemos imaginar planetas que están poboados e a vida humana corriqueira pois é posible con ou sen traxe espacial. Porén, debaixo do mar, a presenza dun mar con toda a presión física que iso implica sempre está aí, non? É o que ti dicías de que hai unha lámina de aceiro, que sempre pode ceder. É de feito un tópico fundamental constante ao momento da fuga de auga, non? De salta un tubo ou salta un parafuso ou o que sexa, e iso, o dentro e o fora do espazo onde acontece a trama sempre está pendente dun pequeno fío que pode rachar en calquera momento, non? E as paredes que conteñen a acción son ao mesmo tempo un indicativo de perigo. Eu penso que iso enlaza con un dos temas fundamentais da ciencia ficción submarina, máis que a fantasía, que é a claustrofobia social. É dicir, como se comportan as relacións humanas en situacións de extremo isolamento. Que dinámicas de grupo se producen, en fin, ese tipo de dinámicas, como digo. Alba, creo que tamén tes... Diri. Sí, eu estiven investigando sobre isto que anota Pablo e o que atopei é que sobre o feito de que a maioría das obras de ciencia ficción apunten ao espazo exterior e non ás profundidades do océano, ten que ver con que a ciencia ficción está condicionada temporalmente. Isto é unha reflexión que fago eu, Unha obra como a de Julio Verne, a de 20.000 leguas, cos seus acertos de anticipación tecnolóxica, parecenos a día de hoxe unha realidade obvia e seguramente superada, non? Perdeu o seu valor como de predicción e tamén ten agora unha connotación sobre todo, pois sí, de recoñecemento, non? De que o señor pois era moi adiantado ao seu tempo. Pero neste xogo do que xa se sabe, aínda que un dos soños da humanidade foi habitar o mar con normalidade, a exploración submarina é a nivel técnico moito, moito máis complexa que a espacial. Por iso temos estacións espaciais e non submarinas, por exemplo. A pesar de que o fondo do mar ten xacementos minerais que calquera multinacional querería explotar, Pois iso, que neste xogo do que xa se sabe entran as grandes presións que existen entre os fondos mariños
A súa profundidade media, eu polo que estiven investigando, é de 3.000 metros cunha presión de 300 atmosferas. E para que vos fagades unha idea, no espacio exterior a presión é de unha soa atmosfera. Entón, claro, a actual enxeñería non pode construir vehículos para transitar con normalidade o fondo do mar. Si se construíron algúns de capacidade e autonomía moi reducida, que son moi custosos e ademais teñen grandes inconvenientes para os pasaxeiros que se teñen que someter a procesos de descompresión, unha cousa así, segundo Sí, que li. durante varios días mesmo, por senón podes acabar Sí, sí, morto. sí. Non hai, perdón, non hai maior tropo mítico, non, de ou estereotipo, non? O que cando estás baixando no submarino, os protagonistas dunha historia van vendo como ruxe, non? O medio no de transporte no que viaxan, non? Como que a ver se aguanta a presión, a tal, non? Sempre foi así unha mítica momento de tensión, non? De estamos xa baixo 1000 pés e de repente ves como ruxe o sistema que te sostén, non? Nese momento. E non só a presión, que ademais pensas que estás nun entorno que é corrosivo, quer dicir, a auga salgada, hai mareas, o sea, é un entorno que é moitísimo máis agresivo que ter un ter un satélite no espazo que está no baleiro e nada o intenta destruir constantemente, sabes? Sí, estou de acordo con Bosco, en particular con Alba, de que hai unha motivación tecnolóxica detrás desta presión e unha motivación física, onde simplemente, pues, a personalidade do mar, que cousa lle gusta o mar, non? É un tipo complicado. Mas fora disto, eu penso que hai implicacións políticas tamén. E non é casual que xustamente a ficción submarina comezase a ter moita potencia despois da Segunda Guerra Mundial, que é precisamente pois, cando os submarinos colleron un protagonismo forte como ferramenta de guerra, non? Xa existían antes, é certo, mas na Segunda Guerra Mundial cumpriron un papel moito máis importante. Entón, por unha banda, hai esta vertente do protagonismo bélico que podemos entrar despois. Refírome simplemente a que hai moitas películas de submarinos que son pura propaganda do bando que as fai. Pensemos en toda a ficción que ten Estados Unidos nese sentido. Mas tamén é unha cuestión máis profunda que ten que ver co individualismo ou incluso con certo neoliberalismo, non? Que é o seguinte, en relación ao que xa apuntaba coa cuestión da claustrofobia social. A idea básica da ciencia ficción submarina é o home é un lobo para o home. Non é casual que Bioshock, que é unha das ficcións neste sentido máis importantes das últimas décadas, das que seguro que falamos despois, pois escollese justamente este espazo para formular a súa utopía anarcocapitalista e as terribles consecuencias a que leva. En xeral, penso que moitos destes produtos culturais teñen ese matiz de experimento social que se puxera moitísimo de moda, especialmente en Estados Unidos, de, eu que sei, coller os alumnos da aula, separalos entre carcereiros e presos, non? E ver que pasa. Este tipo de cousas que hoxe... Sí, estas cousas, que hoxe pareceme de moi mal gusto, a verdade, é dunha prepotencia intelectual e dun perigo ético incribles, mas que nesa altura precisamente estaba moi de moda, non? Hai un pouco nestes produtos xusto iso. Ver que pasa coas persoas nun lugar de tanta presión física, mas tamén social. Por isto mesmo, penso que son ficcións bastante desmovilizadoras e pesimistas, antihumanistas, incluso políticamente nocivas, porque dá esta lección de non te podes fiar de ninguén, a pouco que pasa algo malo, toda a xente te vai a traizoar, non? E claro, nun contexto político como o da altura, en que había dous grandes modelos económico, político, morais, no caso da Guerra Fría, pois evidentemente isto tiña tamén un valor e unha función, non? É interesante isto que comentas. Perdón, Rizo, fala ti. Tira. Non, fala ti. Logo falou. No, digo que entendo por onde vai o argumento, pero non acabo de mercar. Non tanto porque non exista esa liña ideolóxica en moitas obras submarinas, que penso que sí, pero non acaba de explicar moi ben a premisa, non? O que contaos, de que por que se tende máis cara ao espazo que cara ao submarino na ciencia ficción, porque esta idea de contar historias sobre claustrofobia social que sexan esencialmente personalistas existen en outros tipos de nos outros tipos de narracións. E penso, o evidente é falar do espazo, que tamén, pero, por exemplo, nos westerns tamén hai varias películas de western que teñen esta premisa e van por esas liñas. Penso, por exemplo, no Tesoro de Terra Madre,
de Serra Madre, que é unha peli guapísima sobre minas de ouro, onde tamén se ve, pues eso, dúas persoas en un entorno illado, que están completamente soas, como se comportarían, ¿no? En moitas películas de espazo tamén se explora esta mesma idea, ¿no? De varios astronautas que están nunha nave empezan a perder a cabeza e a ter comportamentos egoístas que os volven tolos, ¿no? Pues, eu que sei, Event Horizon, ou mesmo en Sí, ou mesmo en Alien, non? Que son incapaces de cooperar para matar o alien porque uns queren conservalo porque son capitalistas e outros tal, non? E é verdade que pasa o sea, isto tamén acontece en algunhas obras de ciencia ficción submarina ou de fantasía submarina, mas tamén hai outras obras de fantasía submarina que non levan para nada esta liña. E penso, por exemplo, en The Abyss de Cameron, por exemplo, onde hai como, penso que despois quere falar Charlie máis polo miúdo desta película, pero vaya, que no fondo promove unha especie de comunicación, cooperación, incluso nas películas prototípicamente submarinas, que son as dos submarinos bélicas, moitas veces promoven esa idea de cooperación, de caramadería, que son ideas fundamentalmente humanistas, non tan liberais personalistas, non? De egoísmo. Sí, eu concordo aquí bastante co que Rodicio, co que dicías ti, Pablo, eso de ser un pouco desmotivadoras, eu creo que é máis ben unha crítica precisamente ao individualismo, non? O tema de BioShock, como enfatizar sobre todo a individualidade, non? Todo este discurso de Ayn Rand, non sei quanto, cando realmente vives unha comunidade, o único que fai é enfrontarte a ti con outras persoas, non? Entón eu creo que é bastante interesante. O que, máis que nada, eu creo que o espazo submarino eu creo que utilizo sobre todo pois como fonte de misterios e lendas, non? E de feito, eu creo que tamén, como di Rodicio arriba, como di Rodicio antes tamén, o tema das novelas de ciencia ficción moitas veces baseanse en mitos de índole submarina, non? E tamén en este capitán, non? De Moby Dick, non? Tamén ten unha influencia grande de algunhas novelas de ciencia ficción, outro tipo de como unha tripulación dun barco realmente, non? Unha tripulación dunha nave espacial, pois é normal, eu penso que tamén o tema das ficcións que existen en océanos sexan moi importantes, non? No ámbito sobre todo de naves espaciais, non? Bueno, pois despois destas primeiras quendas, non? De opinións e de valoracións, imos seguir baixando, imos seguir afondando, facemos mergullo con esta nave, con este submarino, e imos a ver que pasa no pozo que temos por aquí. Alba, creo que podes empezar ti abrindo un melón baixo mar, así que cando queiras. Pois eu creo que habería que empezar falando da sereiña, non? Da pequena serea de Disney, que no fondo é unha historia de amor romántico e, por tanto, moi tóxico, moi propio dos VHS de Disney, aínda que na historia orixinaria, que non sei se coñecedes, porque houve varias versións, aínda que a de Disney foi a que máis se popularizou, sobre todo a que está en español latino, que conserva todos os acentos, foi a primeira que nos chegou, e a que conserva todos os acentos da dobraxe, porque Sebastián, por exemplo, era cubano e o resto teñen o acento mexicano, non? Pois iso, na historia orixinal a pequena serea morre porque tería que acoitelar o príncipe que se vai con outra para volver coa súa familia e négase a iso. E o príncipe casa con outra e punto. Dado que ambos os dous protagonistas na de Disney son príncipes, o único que impide o seu amor é a diferenza, imoslle chamar, de ambiente vital, non? Non sei como chamalo, de raza, de ambiente vital. Non sei. E despois o personaxe que máis me gusta a min da sereiña é o de Úrsula, non? Que é a malísima que quere recuperar o reino do mar perdido. De todas maneiras, Disney ten outra historia de ficción submarina que empeza como ciencia ficción e remata sendo fantasía, que é Atlantis, non sei se vos dades conta. Certo. Peliculón, boa peli. Claro. Esa é o Planeta do Tesouro, fervente defensor das dúas películas esas de Disney. De Atlantis, pois eu non vin esa película, Está guai. De todos os modos, Sí. antes de pasarmos a Atlantis, eu quería apuntar unha cousiña sobre a pequena serea, tirar dun fiño que apuntaches, non? Falabas de
diferenza ambiental, que podía ser Xa. étnica, tal. Joder, Diferencia ambiental para non falar de razas. Claro, claro, sí. Sí, totalmente. É que creo que realmente A pequena serea é unha fábula xenófoba. Explico a posición. Porque comeza como posicionándose dunha maneira así moi progresista, eu son unha princesa que vai romper coa moralidade tradicional da miña familia, do meu reino, para abrirme a este mundo que aquí consideran como perigoso ou daniño, non? Mas despois todo o que lle acontece é enormemente negativo. Para conseguir unirse a esta outra sociedade, ten que facer un pacto co demo, que basicamente é Úrsula, trae un montón de destrucción para as dúas sociedades, tanto a das sereas como a humana. E realmente penso que dá un pouco igual que o final fose triste, como no original que apuntabas, que eu non coñecía, ou feliz como na de Disney. Porque tal e como está formulado o dilema étnico, o sea, ético e étnico, realmente non pode haber unha conciliación multicultural, digamos, non? O outro non se pode integrar na nosa sociedade, non pode haber un contacto intercultural, a única opción é a que finalmente acontece, é dicir, a princesa é expulsada, expatriada de alguma maneira da súa sociedade, renuncia á súa liñaxe para converterse noutra cousa e como, digamos, disfrazarse de humana, non? Non pode ser simultaneamente serea e muller deste señor, que, por certo, noutra liña de cousas, xa esquecendo ou deixando aparte un pouco a xenofobia da cinta, é bastante tolo que sexa ela quen renuncia a liñaxe cando el, ao final, é un mindundi, non? Quero dicir. Xa, é que... Tiri, Charlie. No, A ele é un ver, príncipe tamén, non? non é así. Bueno, a ver. A ver, en primer lugar, creo que ninguén pode negar perdón, Alba, antes de nada. Creo que ninguén pode negar que é verdade que Pablo, quero decir, aquí a misoxinia e todo o tema racista está a orde do día nesta película, o sea, pero como en case todos os clásicos de Disney, xa de entrada, o sea, eso, por suposto, non? Vayamos por diante. Pero eu teño que defender as putas cancións deste clásico de Disney, o sea, é que ese conseguiu que a linguaxe latina pois non provocara espasmos en YouTube, non? Nos comentarios, en plan, senón que todo o mundo abrazou o tema do Sebastián cubano, non? Entón eu En portugués é mellor, Sí, eu non había en portugués, non había, non. Finísimo. Non E teño. o personaxe da gaivota, que é a hostia, O personaxe da gaivota é increíble. Claro, entón eu defendo que hai varios clásicos así como Bésala e Debaixo do mar que, joder, teño meu corazoncillo tamén, Ahora, Alba, ti podes poñer a túa opinión seria e intentar destruir a opinión de Pablo. Censúrame, Alba. Eu quería comentar que non é certo. Realmente a Mindundi era ela, porque elas eran unha chea de irmás e ela é a irmá pequena. O sea, cantas posibilidades ten de herdar o trono do rei Tritón. Pero Na é a de favorita, Disney, non? na de Disney é a irmá pequena, é como a favorita do rei, Ela é a non? irmá pequena, ela é a filla do rei, Hostia. pero é a máis pequena das fillas do rei. É a máis pequena e Sí, atrás algo lle comenta, hai un momento que Tritón lle comenta algo, non? De non fagas coas tuas E irmás, que ademais, non sei, da Siriña houve varias pelis, ademais da que se proxectou en cines, que eu, de feito, a primeira que vin era outra, na que montaba un cabaliño de mar, e despois tamén os tiburóns intentaban destruir Aqualandia, que era un pouco como se chamaba o reino. Despois non sei se lle cambiaron o nome, pero ao principio era Aqualandia. Entón, a cuestión aí explicábase moi ben, o peixe que ia con ela, e todo, ela era a filla pequena e a trastella que sempre se metía en problemas, era a filla ingobernable. E claro, a ver, Eric é fillo único. A min un día aquí era ela. O sea, sinto, pero non sei, isto está pasando a día de hoxe, non? As mulleres non herdan o trono. E despois, aínda por riba, eres a filla máis nova e hai unha chea de irmás antes que a ti, pois non saen as contas. A min dun día era ela. Non sei ata que punto agora a dirección da renuncia cambia. Vaya por diante, que me parece moi guai que vayamos ter unha discusión seria e erudita sobre a xenealoxía da casa de Ariel. Pero, fora disto, que sí, eu non sei que posición ocupa, pero é da realeza. Quero dicir, como vive a infanta? A infanta vive ben, aínda que non vai herdar. Non? Quero dicir... Pero Sí, Eric entón non ten nobreza, xa non ten pasta. Non se pode ver como un traballo de búsqueda de herdanza por parte do segundo fillo. Ela non ia ser a raíña, se casa con Eric sí que acaba sendo a raíña. No, E despois, pero- a ver, Pero Eric é Eu prefiro ser príncipe. fillo de rei, aínda que non vai a ser rei. A ver, pero ela un sigue momentiño. sendo filla de rei. E ademais vai ser raíña noutro reino. Pero Eric é príncipe. Claro. Bueno, sí.
Eu pensaba que non. Pero non é un tipo posiblemente rico con ben colocado a nobleza, pero ele ten un rei. É o príncipe Eric, e ten un castelo e todo que onde... Pero que película vistes? Non sei, pois mira, Tío, eu puxei na gaivota, sinceramente. Miau. Non sei. Vale. Unha Derrotar. fascinación dos Derrotar. peinos. Ela vai para o castelo del sin voz, como a min, e cando Sí. se peina co tenedor. O sea, Sí. sí, é esa película, sí, é o príncipe Eric, sí. Vale. Pois nada. Nada, gañaches, Alba. You win. Pero en todo caso, aínda con este matiz de Alba, eu estou de acordo coa tese de Pablo de que a película coloca a Ariel nunha posición como moi contradictoria, non? Porque convirtes un pouco como en Romeo e Julieta, que É o amor tóxico. claro, É o que- amor tóxico. Iso non se cambia, iso non se exacto. cambia. A ver, Pero podemos- a amor tóxico non que ela ten que renunciar a toda a súa vida. Sí, lle é super emocionante renunciar a toda a túa vida nun mundo no que comen peixe. a E tese incluso central era que era xenófoba, pero bueno, que quixestes Bueno. vos centrar na xenoloxía, pa diante. Se credes podemos tirar entre a idea de Ariel, Rick e o peixe este amarelo que vai con ele Morty. Tamén podemos facer unha tese sobre como Ariel busca aventuras e outro simplemente se deixa levar e acaba fatal tamén. Pero mira, igual no. para contrapoñer, a que vou poñer é a historia da Copáconan, da que falei, que é un mito das Illas Feroe, da que falei no Tigre do Futuro, que é como a versión da sereiña onde a serea está moi cabreada por todo o que lle está pasando en realidade. Que está guapísima. Bueno, é unha lenda moitísimo máis interesante, de vinganza e de xente que se odia, que mola moito. Joder, que xusto cando contaras aquela historia, non sei se me estruí recordos, pero penso que algo conta disto Flann O'Brien, que é un novelista do que xa falei, que é increíble, nunha novela que ten que se chama A Boca Pobre, que está traducida en Rinoceronte. Eu penso que conta algo deste estilo, desta figura da serea, porque é todo como unha parodia do primeiro nacionalismo irlandés, non? E desta pulsión tamén típica do nacionalismo galego, de imitar pois, o mundo agrario, e ir cos campesiños, idealizalos, tal. Igual estou inventando isto, pero penso que hai un momento en que alguén marcha á costa como a intentar buscar unha destas sereas e vivir con elas, ou vivir coas morsas ou algo así. En fin, penso que algo ten que ver coa Copáconan, e ainda así o libro é moi bo, así que se me equivoco non perdedes nada lendo. Bueno, eu creo que imos abrir outro melón para non estar aquí soterrados, non? Coa sereiña. Creo que toca tamén falar dunha obra que é evidente que había que tocar, non? En algún momento, como é a de Jules Gusano en castelán, ou Julio Gusano, como pode ser perfectamente Xulio Verme, non? En galego. Sei que non vai con M, non vos preocupedes, non entrei, pero tiña que gastalo, tiña que facelo, sabedes que tiña que facelo. Logo xa podemos continuar con as nosas vidas. Me agarraba de Darío, Charlie. Miro que che digo. Sí, pero eu sabía, pero quería quitarlle esa honra, sabes? Que creo que Darío tiña como varios strikes para que, sabes en baloncesto que vas tendo persoais, senón que, claro, a quinta tes que facela a ti para que non a faga outro, non? Pois aquí fixen a miña terceira persoal así Darío sigue xogando se podemos ter ese alero. 20.000 leguas de viaxe baixo os mares de Jules Verne. Se queres, Alba, pois podes comentar ti o que tiñas aquí xa trazado e a partir de aí tiramos un pouquiño, non? Moi ben, pois imos alá. É unha obra narrada en primeira persoa polo profesor francés Pierre Agonat, non sei como se lee isto, pero pode valer, que é biólogo, prisioneiro do Capitán Nemo e conducido polos océanos a bordo do submarino Nautilus. Eu creo que aí a todo mundo lle soa. E o autor foi un home adiantado ao seu tempo, un pouco polo que apuntei antes, que logrou ligar a enxeñería, a ciencia e a literatura nas súas obras en xeral. Foi chamado en varias ocasións o pai da ciencia ficción, por iso é moi importante tamén que falemos desta obra, reinventou o libro de viaxes e pode ser considerado un revolucionario no plano científico, porque agora, aínda que nos pareza caduco, cando ele estaba falando de todas estas cousas non existían, non?
E cando os submarinos non eran máis que unha fantasía e os motores eléctricos eran impensáveis, creou o Nautilus, que é un submarino perfectamente detallado e desenvolvido e xogaba cos avances científicos e tecnolóxicos da súa época. Pero tamén se adiantaba a eles dunha maneira un pouco incrible, non? Porque o primeiro submarino que tivo certo parecido co que inventou Verne foi deseñado por Isaac Peral en 1890, 20 anos máis tarde de que se publicase a novela, para que os nosos ouvintes saiban. E outras das súas predicións foron as armas eléctricas, a publicidade no aire, os noticiarios, as videoconferencias, velas solares, o helicóptero e pousarse no espazo ou mesmo internet, para que vos fagades unha idea de que o tío era... O tío tonto non era. No, está claro que estoy seguro que Jules escoitaría o Valeiro Perfecto se estivese vivo. Se non me cabe a mínima Contando ideas, claro. a mínima dúbida, Sería apuntando o un- tipo, apuntando como animal. Eu lín 20.000 leguas de viaxe baixo os mares e recoñezo que unha novela como Llorose se quedou un pouco dura, pa tal. Eu entendo o clasiquismo e a cousa que hai que darlle, non? E o contexto. Mas é certo que a día de hoxe ás veces cando a ten un pouco a idea de que está lendo un manual de unha enciclopedia de peixes marítimos ou de animais marítimos máis que unha novela de aventuras como tal, que tamén ten. A mí eso soame genial, Carlos. Sei que a ti sí, ¿no? Pero a diferencia de outras, mellor de outras que son máis aventureiras e tal, sí que a min esta cando alín ti un pouco a idea de que o mellor era un pouco durecha nese sentido, pero pode ser sempre unha percepción persoal absoluta e non tanto tal, pero vaya, curioso, moi curioso. Claro, estas cousas, se fose un escritor tan bo, descataríase os bo que son os libros, non? E non que adiviñase tantas cousas. Quisir adiviñar está guai, pero mola máis que o libro sexa divertido de ler, Totalmente, sabes? totalmente. É como ninguén di de James Joyce que unha vez, eu que sei, gañou unha quiniela, sabes? Pois non, o importante é que escribiu unha cousa tocha, non? Claro. De todas maneiras, eu ia dicir simplemente que non lín 20.000 leguas, máis que, segundo o vin, xa é Vigo, non? Sí que xa é. O Nautilus entra na ría. Pasa preto de Vigo. Pasa pola ría de Vigo. Pasa pola ría de Vigo. O de feito, hai unha canción de Os Resentidos que di. Pois non o sei. Pero pasa pola ría de Vigo bueno, aquí temos, eu creo, hai unha asociación Jules Verne, eu creo, en Vigo ou unha cousa así, non? Que fai así eventos fai algunha que outra cousa, porque acordo de que falei con eles unha vez por unha reportaxe, non sei se siguen en activo, pero sei que existe, bueno, se alguén ten curiosidade, mesmo hai unha estatua bastante chula de Jules Verne no Areal, guapa, no Paseo de Areal, bastante guapa, así, cos tentáculos, non? Detrás e tal. Sí. Que bueno, se alguén ten a curiosidade, pois que pase por ali facernos unha foto e manda o Valeiro Perfecto, etiquétanos e tal. Pero está, o Nautilus entrou no Porto de Vigo porque creo, se a memoria non, ahora estou no confundindo, mellor mesturo historias, porque non sei se pensaba que había un tesouro ou algo así, ou se simplemente o menciona e logo o sigue, ou só fai unha mención pequena ás plantas, ás algas que vivían. Non teño moi claro agora mesmo, pero sí saía, seguro. 100%. Mira, aproveitando esta mención a Vigo, unha cousa que moita xente se preguntaba por que coñecía Vigo, tal, e si eso sí que era un pouco misterioso. Porque Jules Verne sabía... Eso sí non estaba moi claro, ou creo recordar, vou non buscar agora para facer unha idea, pero sei que se fixeran así algúns estudios de o paso de Jules Verne por Vigo, cando estivo, se non, se só era unha lenda. Vou non mirar por aí e coméndovos nun... A ver, anaco, tamén che digo que case me parece mal que a xente se pregunte por que Jules Verne coñecía Vigo, sabes, que hai como esta mentalidade un pouco provinciana ás veces en Galiza de pode ser. De que ouviu falar de, eu que sei, de Santiago? Pois sí, totalmente. Falar disto sea puta hostia, tío, sabes? A ver, de Vigo porque sai nos mapas, quero dicir, tampouco é como sabes? Bueno, que joder, que era un porto importante, sabes? Claro. Pues mira, aproveitando a mención así, aínda que xa lateral a Vigo, non me podo resistir a mencionar a un señor que me parece a hostia, que é Antonio Sanjurjo Badía, nacido en Sada, pero famoso pola súa carreira en Vigo. Claro. Que é o inventor galego dos submarinos, no sentido de que foi como o que introduciu os submarinos en Galicia. Comentaba antes Alba que Isaac Peral inventou no 90, mas Antonio Sanjurjo fixo como unha especie de invento propio que chamou a boia submarina e que probaron en Vigo no 1998, precisamente porque coa idea de defender Vigo dos americanos, porque daquela había guerra de España cos Estados Unidos,
pero xusto o día en que probaron, e todo funcionou ben, sabes, probaron o submarino do Antonio, funcionaba ben, xusto ese día aprobaron o Tratado de Paz e pois non fixeron falta. Estaba pensando que mal se nos dá o naming os galegos, porque o de boia submarina non funciona. Xa, é verdad que un nome pouco inspirado, Antonio. Bueno, confirmo Bueno, que Antonio- Verne estivo confirmo que Verne estivo en Vigo, no ano 1878, refuxándose dun temporal no barco Saint-Michel 3. Estivo por ali e tivo que dar un tempo na cidade, uns días, enténdese por aquí, como que seica que paseu por aí, asistiu a algunha por aquí, vexo que lía a prensa no Hotel Continental, asistiu a algúns bailes, bla, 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 e definiu a cidade como un verdadeiro fiordo nas súas escotas anotacións. Tamén viu a procesión do Cristo da Victoria, viu as festas pola Reconquista e pouco máis. Aquí pon así un pouquiño de todo. Que sí que estivo entón, pois, alén de miralo nun mapa o tema de Vigo para a novela, pois entendo que se acordou cando tiña escribilo. Isto foi 10 anos antes da novela que se publica. El Nada de máis. Submarinos e Galicia. Estaba pensando que tamén saen submarinos na novela está de Manolo Gago, O Exército de Fume, De fume, que sí. conta un pouco a historia esta que durante durante a Segunda Guerra Mundial o réxime de Franco permitiu que os submarinos alemáns repostasen e fondeasen na costa galega, pero un pouco como as agochadas porque quería manter como o estatus central. E na novela hai unha escena moi guapa de un pai e un fillo que van en barca ata o lugar onde está o submarino para levarlles víveres e tamén un pouco contactar para a maneira en que poden seguir facendo contactos. Non está mala a novela e os submarinos teñen parte importante, é interesante iso. Totalmente, non? Había tamén, como se chama? Ben, es que non sei se a vistes, que dicía o tema de Marea Negra esta da serie esta, non sei se... Non sei se alguén a viu. Sí, claro, é que eu non a vi. Recoñezo que empecé a vela, pero dixo, sí? bueno, sí, joder, porque estaba un día, digo, vou a vela, porque, oye, ao final unha produción, tal, non sei que de aquí, ou intenta ser de aquí, ou non sei moi ben. Que Fariña 2.0 ou algo así. De verdade, pareceme tan mala, estive media hora vendo e dixen, xa está, non. É que dixen, xa está, media hora durei e dixen, paso, tal. Igual habería que dicir a xente que fai series aquí en Galicia para para estas plataformas que hai máis cosas que dicir en Galicia aparte do narcotráfico. Digo, podese facer series máis aló do narcotráfico. Que non sei ni sequera ata que punto esta serie é galega en ningún sentido, sinceramente. Claro, aí... Por esta non, pero eu dicía por Fariña, non por esta. Iso che a dicir, tamén. O sea, non... Un contexto tal. É por Mataló este. O que temos que estar pendentes é cando se estrena a Dejan Renault, esta que actúa aquí que grabou en Pontevedra. Dejan Renault con non me sabe o nome da actriz, pero que así como un serie de asesinatos e tal, non sei que, no século XIX. Non podo dar máis datos porque non os coñezo. Pero grabou aquí Dejan Renault. Hai que presumir. Un león profesional. Alba, que me dicías? Nada, que o concepto de audiovisual galego, porque disto houve unha conferencia aquí no Lectorado de Salamanca que deu Irene Pin, é moi amplo. Ao mellor é audiovisual feito por empresas que simplemente teñen en Galicia, bueno, que tributan en Galicia e que non teñen nada que ver con Galicia, nin coñecen nada de Galicia, ou, por exemplo, iso, non necesariamente ten que estar en galego, ao mellor, pois, con introducir certas referencias a Galiza tamén xa está, quero dicir, é un concepto moi amplo, moi amplo do audiovisual galego. Pensade que unha produtora galega suponse que é Bambú, non sei, non estou segura, pero non sei se é a encargada de la Isla de las Tentaciones. Así que ten de malo iso? Perdona, que ten de malo de que produzan a puta mellor serie do mundo? O puto mellor tamén é reality. submarina, non? Tamén é submarina, tamén. Tamén teñe debaixo do jacuzzi, ¿no? Acordan as mellores historias. Dicir unha burrada aquí que flipas, pero non vou dicila. Eu só vou dicir que as subvencións que hai para libros, etc., o libro ten que estar en galego e eu creo que así debe ser. No caso do mundo audiovisual, non necesariamente así. O mellor basta, pois eso, con que teñan algunha xente galega ou que teñan acento galego. E non teñan non teñan nada que ver con Galiza, O sea, eu só vou dicir iso. Aí, Alba, aí, reivindica, Cona, reivindica. Home, mata afónicamente, a ver, matan. agora temos que volver a Atlantis. Atlantis é genial porque mestura a parte de 20.000
leguas baixo os mares e ademais despois recolle o mito da Atlántica. Entón é unha mestura, é a mestura que fai Disney de ciencia ficción e fantasía submarina. Non sei se algún de vos veu Atlantis, vistes Atlantis? Vine 1000 veces, son ultra fan de Atlantis. Sí, Eu tes idem. aires con Milo Touchto. Teño o club de fans de Ferrol de Atlantis. Fundáchelo. Non, de verdade. Membros, Encantábame esa película de pequeno. E Ainda vin hai pouco. É a verdade que bueno, notase que da parte, digamos, de Disney con orzamento un pouco máis limitado ou de segunda fila, non quero dicir sería B porque non é o caso, máis ainda así, pareceme, sobre todo a nivel de imaginario, a nivel de como deseña os espazos, como imagina a tecnoloxía, moi forte, non? Logo ten esta parte de novo racista, xenófoba, pretensamente camuflada ao revés, non? Se lo Disney. Un pouco de Pocahontas, mas quitando toda esa broza, o que é, incluso o estilo gráfico tamén, pareceme realmente brillante, do mellor que ten Disney, polo menos do que máis gosto de ver unha outra vez. Ademais, é certo que Atlántida está como un pouco infrautilizada. Eu penso que o mito de Atlántida está un pouco infrautilizado nesa capacidade que ten para ser a mestura entre fantasía e ciencia ficción, sabes? Como un pouco ser como Wakanda, pero baixo o mar, sabes? Un dos mellores videoxogos de aventura da historia está basado en Atlántido de Indiana Jones. En The Fate of the Atlantis, non creo que se chama. Joder, ese videoxogo é dos mellores da puta historia a nivel argumentativo e a nivel xogo tamén. Diría eu. Ten parte de ficción submarina. Eu non sei ata que punto está infravalorada, non? Eu creo que un mito ultra coñecido e super popular, non? Non sei. Eu creo que sí, tamén. Eu non o coñecía. Home, de feito, Bioshock está directamente baseado na Atlántida, non? O rollo. Pero non coñecías o mito da Atlántida en xeral ou ata este programa ou como? No, digo, este xogo. Hostia, tío, estaba flipado, O xogo en serio que non... Joder, o xogo ese sí que... O sea, os míticos xogos de aventura de sempre está entre os tops dese videoxogo. Está tamén como en Age of a altura Mythology, do Monkey Island. En Age of Mythology a expansión eran de Atlántida. Os de Age of Mythology, unha parte de dicir iso tamén, sí. Sí, o DLC era deles. Máis cousiñas por aí? Aproveitando que Darío mencionou o Bioshock, penso que nos podemos meter un pouco aí, non? Porque iso é moi tocho, foi... Joder, igual desde os anos 2000, a ficción submarina de máis suceso ou icónicamente máis potente e tal. Bueno, non sei se moi ben se decir Bioshock ou Bioshock, porque estas nomenclaturas circulan, non? Neste podcast, pero bueno, vou ir mudando. A cousa é, para que non o coñeza, supoño que será xente que igual ande máis afastada dos videoxogos, é un shooter en primeira persoa que se desenvolve nunha cidade submarina. Non sei en que década poderíamos ubicala, tal vez nos 50, 60... É unha cidade construída por un multimillonario norteamericano que, seguindo as ideas de Ayn Rand, está, en fin, a xente chamalle filósofa, pero non, é un título un pouco ostentoso, está, en fin, ideóloga do que chama obxectivismo, que, de novo, é un título demasiado ostentoso para o que é un anarcocapitalismo máis en libros de autoaxuda e novelas un pouco baratas. En fin, pois inspirada nas ideas desta muller que tivo moito suceso en Norteamérica, que ainda ten, iso entre clases liberais moi hardcore, digamos, crea unha cidade submarina, tecnolóxicamente moi avanzada, unha rede de túneles así transparentes que conectan uns cos outros, onde o individuo supostamente é totalmente libre, non? Non hai Estado, non hai ningún sistema de tributación, non hai leis, non hai asociación, está prohibida, non? Ti non podes formar, unha familia, un sindicato, o que sexa. Está prohibida directamente. Bueno, non sei se exactamente así, que eu non vin os estatutos da cidade. Se chama Rapture, por certo. En fin, funda esta cidade que ele pretende paradisíaca e todo vai mal en algún momento dado, non? Convértese nun inferno. A cuestión é que a obra foi interpretada, con razón, porque ese era o objetivo, non? Como unha crítica a estas ideas anarcoliberais, en xeral, en concreto, perdón, ao pensamento de Ayn Rand,
O que pasa é que non sei se fai un pouco de augas, a verdade. O que pasa é Lo que antes de pillas. meterme antes de meterme na miña crítica, quero preguntarvos un pouco a vosa opinión, porque non sei se se o xogastes. Eu xoguei no momento, cando saiu, se cadra uns meses despois, e foi unha experiencia moi impactante. Penso que a nivel xeracional foi unha cousa forte, que lle pegara moi forte a xente. Eu é Sí. que non xoguei cando saiu, xoguei cando era gratis na PlayStation Network, pero era super cutre aquí dicilo, pero bueno, sabedes que son un cutre, así que no regret, pero sí que o primeiro xoguei, Pagas o PlayStation Network, tampouco tan é cutre. que se senón non inclúen. podo xogar, joder. No, sí. Pero pago a media, sí. Bueno, logo Bueno, non comento. sigamos. A cuestión é que sí que xoguei o primeiro, sei que o segundo hai 3, non? Ou 4, non? Hai Creo que hai. 3, Hai 3. efectivamente. 3. No terceiro é como nunha cidade nas nubes, non? Ou algo así. Exacto. Vale, o segundo non Columbia. sei, o segundo creo que sí que é submarino, non? O segundo tamén. Pode ser. Sí, pois nada, é que o primeiro sí que xoguei máis ou menos ata metade. E ben, ou seja, é un rollo así Fallout, non? O rollo do videoxogo e tal, non? Pero un pouco así mezclado con toda a historia que vas aprendendo a medida que vai aumentando o xogo, non? Sí, máis narrativo que o Fallout é máis Sí, dirixido, non? sí, eso sí. A mí é Pero dos bueno, xogos que me gustou, é dos xogos que... Agora que non xoguei moito, pero claro, que tamén os gráficos creo que envelleceron un pouco mal do primeiro, diría eu. Pero Bueno, claro, non sei. creo, Pero bueno, de todas formas, o xogo que está Embelleceu ben, mal para mí foi o xogo. O xogo sí que embelleceu bastante mal. pode ser, sí. Creo. É que a ver, eu son anti-shooters, e xa non me chaman moito a atención. Sí. Pero bueno, sí que, o sea, a historia e tal sí que está bastante interesante. Que tamén unha crítica ás drogas, non? Tamén. Ten a súa crítica á droga, non? É que aí está a cousa, diría eu. Por que vai mal Rapture? Porque Sí. dentro da cidade ultracapitalista descobren un parasito que permite modificar o corpo humano á vontade, non? Dalle superpoderes, buscar a beleza suprema, en fin, isto acaba dando lugar a unha subtrama de corrupción e de contrabando que crea un contrapoder á propia cidade, ás propias elites capitalistas, e isto é o que leva ao declive. Esta é a crítica que lle fago a Bioshock, que é moi evidente, non? Que se realmente quere ser un envite contra as teorías procapitalistas, que a cidade caia por motivos totalmente accidentais, igual non é a mellor idea, non? Home, xa, xa certo. É que no momento, joder, desde unha certa esquerda, así, en fin, máis a esquerda dos gamers, digamos, non? Foi visto como unha cousa moi icónica, identitaria, de por fin, un xogo cunha mensaxe de esquerdas forte e tal. Como, bueno, igual non é tan potente isto, non? E a prova precisamente é que isto que comentabas do Bioshock 2, que non foi feito polo propio Ken Levine, que é unha figura moi interesante en xeral no mundo dos videoxogos, pero non ven ao caso, digamos. Foi feito por outras persoas e o que fixeron basicamente é dicir, pois despois de que este regime caese, entrou un regime comunista e acabou mal outra vez, tal, dando esta idea de los extremos sempre son malos, tal, en fin, a pouca chicha ideolóxica que tiña, pois totalmente desvirtuada. Por sorte foi un xogo que todo o mundo quixo olvidar, ninguén lembra que Bioshock ten parte 2, pero como o seu legado ideolóxico, digamos, perdeu moitísima potencia. Algo ten que ver tamén o feito de que se convertese case no portavoz de como contar mal unha historia, non? Sí. Todo isto da disonancia ludonarrativa acuñouse para dar conta deste xogo, que continúa a ser moi interesante tanto a nivel histórico como a moitos outros niveis, pero en fin. Sí, nese sentido dicía eu que embelleceu bastante mal. Quer dicir, no seu momento entendo que resultou interesante porque era como, con todas as críticas que se poidan facer, que acabas de comentar, era un xogo interesante porque se atrevía a querer ter unha especie de mensaxe, que xa era como unha cousa que resultaba rechamante no que era o ecosistema do videoxogo, non? Mais cando entrabas un pouco a xogar, tiña tantas servidumes, ou estaba obrigada a facer tantas cousas para parecer un videoxogo que resultaba tan cómico, quer dicir, a cantidad de disparos que pegas nun xogo que te quere contar unha historia que no fondo podría ser case unha cousa introspectiva, era ridículo. Totalmente, Sí. a verdade.
Máis cousiñas por aí para abrir? Baixamos... Eu teño que falarvos de dúas obras, porque probablemente despois de falar desas obras non dea falado moito máis, tal como teño agora xa. Quería falar do Dragón no mar, que é do voso querido Frank Herbert, que é o escritor de Dune. Eu teño que dicir que non a lín, aínda que me parece moi interesante, nin Dune nin o Dragón no mar. O Dragón no mar é sobre unha guerra do futuro que se libra nun submarino atómico supermoderno e con forma de dragón, que está cohabitado por 4 homes e un deles é o traidor. Non afondei máis neste tema, aínda que me pareceu interesante traelo, pero sí que vin os comentarios da obra que eran todos na liña de Frank Herbert escribiu unha xoia que se chama Dune e o resto son obras. En serio? Estás Sí, dicindo sí, que sí. o submarino atómico con forma de dragón non é unha novela moi boa? Non sei, Non sei, a min eu teño moitas ganas de lela, pero os comentarios eran como hipercríticos de escribí unha xoia que é Dune e despois hai libros e é como, buah, era unha cousa así moi... A xente, tío, non sabe apreciar un submarino con forma de dragón, claramente. No, fatal. E aparte eso, que o traidor está entre nós, esa historia que non se contou nunca. E despois, a outra da que quería falar é Nas profundidades, de Arthur C. Clarke, na que o protagonista, Franklin, chega a un centro, esta pareceume moi guai, por eso a trouxen. Chega a un centro de adestramento de submarinistas despois de sufrir un accidente sendo astronauta. Porque como vincula así a ficción espacial coa submarina, pois chamoume a atención. Pois Franklin queda no espazo sen saber se vai ser rescatado ou non a raíz de ter o accidente e logo rescátano, pero queda incapacitado como astronauta porque arrastra un trauma moi grande, non? De verse ali só no espazo sin saber que ia ser del. Non pode volver coa súa familia porque ele é marciano e a súa familia é marciana, nin eles poden viaxar á Terra debido á gravidade. Así que o que fai Franklin é converterse, como non, en pastor de baleas. Despois, outra cousa que quería mencionar era a serie estadounidense de televisión Viaxe ao fondo do mar, que ten 4 temporadas e está baseada, hai unha peli do mesmo nome de Irving Allen. Irving Allen é a serie, que é sobre aventuras submariñas, aínda que de fondo tratan temas de calado, como a Guerra Fría e o futuro subseguinte, a Segunda Guerra Mundial ou as catástrofes naturais, que non sei se a coñecedes, Viaxe ao fondo do mar. Eu cheguei a ver algún capítulo, está moi ben. Despois hai Laboratorio Submarino, que eu esta non a coñecía, que é unha serie animada de corta duración producida por Hanna-Barbera. Sabedes que é Hanna-Barbera, non? Pois hai Hanna-Barbera ou Hanna-Barbera? Barbera son os de Valencia, non? Barbera é Rita, joder. Claro. Hanna-Barbera. Bueno, Barbera, sí, é verdad, Hanna-Barbera. Non sei por que dixen Barbera. É igual. Ten algún chanchullo tamén. Pois Hanna-Barbera, que ella está Laboratorio Submarino 2020, trata dunha base submarina de investigación que ten un propósito ambiental. E despois o que fixo Cartoon Network foi outra que é Laboratorio Submarino 2020 non sei cantos, que remite a esta primeira tamén. Non sei se 2021 ou así. E iso foi o que recollindo que máis me chamou a atención. Non sei se coñecíades. Nin idea. Pero que será unha especie de Capitán Planeta ou algo así? Pero como... Sí, o que pasa é que tipo coa estética do Oso Yogi. Que tamén menos duración Tipo los supersónicos no... Sí, exactamente, un rollo así. Un rollo así. É que eu esta non a cheguei a ver, eu creo que isto non se chegou a emitir así como se emitiron as outras. Non me suena. A min tampouco. O sea, eu estas non... A de Viaxe ao fondo do mar sí, pero as outras non. Do da obra de Clarke que comentabas de que se acaba convertindo pastor de baleas, veume a mente, non sei se coñecedes un cómic de Miguel Anxo Prado que se chama Ardalén. Sí. Onde, sí, verdade, hai como non é unha obra submarina para nada, pero hai uns planos moi bonitos porque trata dun emigrado que estivo moitos anos en Cuba, que agora volveu a Galiza e vive na súa aldea, pero está perdendo os seus recordos e vive como entre o pasado e o presente nunha especie de néboa da memoria, non? Visualizas as baleas que coñeceu cando traballaba de mariñeiro en Cuba,
no entorno da súa aldea, e hai uns planos artísticos de Miguel Anxo Prado que son guapísimos, que vale moitísima pena ver, son moi bonitos. Esa mestura de bosque e baleas, como pastor de baleas, vai. Pois sí, pareceume moi original esa idea de voume reciclar na vida como pastor de baleas. Eu non o descarto tampouco. Se o do doutorado non sabe. Máis cousiñas por aí? Abrimos? Ben, Tirando bueno, pa diante. eu quero falar dunha cousa que me preocupa persoalmente, que é desta figura como de doutor loco en particular, que é a da xente que se afarvora demasiado cos fondos mariños, ¿no? Que é unha figura que xa está na literatura clásica co Capitán Ahab, o sea, co Capitán Ahab de Moby Dick, ¿no? Pero que recolle un pouco Xulio Verne co Capital Nemo, e que no século XX ten como a variante de divulgación que é Jacques Cousteau, ¿no? Que é como esta xente que namora tan intensamente de algo tan alienígena como é o fondo marino, non sei, por exemplo, penso que Félix Rodríguez de la Fuente, que é como a versión de terra de Jacques Cousteau, non? É como unha figura máis amable, pois porque lle gustaban animais, pois non sei, un pouco máis normais, non? O sea, como gustaban os lobos e os paxaros, non sei, como animais que vivían a súa vida, pero como que Cousteau estaba un pouco tolo, unha cousa case mística, non? E por eso penso que a pelista de Wes Anderson onde Bill Murray fai dunha especie de trasunto de Cousteau, leva esa liña tamén como de xenio tolo, como ido da realidade, enamorado do mar. Por traelo tamén á actualidade, non sei se coñecedes o divulgador este galego que se chama Rogelio Santos Queiruga, que ten como vídeos en redes sociais que son como moi virais e tal, e que como que conta, ele é mariñeiro e conta como algúns detalles das cousas que atrapa durante o seu traballo e algunhas as devolve, tal fai como divulgación. E eu entendo que é como unha figura moi simpática, pero a min non me fío del tampouco, tío, non sei, non me fío desta xente. Algo verdade, trama, é ¿no? verdade. Algo trama. Algo Hai xente trama, esta... É que hai xente esta como que parece demasiado boa e dis, no. É como os Gungan, non? En Star Wars, que tamén son submarinos, joder. E al Que carai. parecen moi bons ao final. Non sei, tío. Se te mola un hoyomol tan sinceramente un hoyomol, tío, algo non che vai ben, tío. A hipótese de que Santos Queiruga é un Gungan parece Podríamos complicada, tirar do fío. pero atractiva. Complicada, atractiva, é posible, inclusive. Non sei, Darío, se realmente queres afondarnos nos Gungan un pouco, porque quizáis hai non sei moita se xente vos que... queredes, máis ben. Pero mellor non afondar, non? Non sei, para min é outra raza tirada ao lixo de Star Wars, como fai con todas, en plan de... existe isto, Sí. parecen interesantes, pero da igual. Decorado, como digo. Sí, nunca volveremos a ela, nin hai nada. Mellor. Igual foi a mellor decisión de George Lucas, non? O de non volver a él. Bueno, ahora que o penso... Bueno, está a teoría esta Acabo- de que Jar Jar Binks é malo, pero... Pero Naboo é destruído, non? Co cal os Gungan deberán morrer aí. Naboo non é Naboo é destruído, non? Como? Sí, Como? Naboo Cando? destruído. Cando? Claro. Joder, Naboo reventado, non? Por a Estrella da Morte. Claro. É o planeta que destrue a Estrela da Morte. Non é Alderaan? Tamén. Alderaan tamén, pero Naboo tamén, non? Cando? Non sabía iso. Nas precuelas. É o primeiro que destrue, non? É serio? Eu creo que sí. Aquí estou vendo no wiki Star Wars pon Naboo era. Joder, estou flipando, non o sabía isto, Joder, Sí. pois nada, mira, se morreron os Gungan algo tiña que facer ben, non? George Lucas. Está ben. Claro, Sí. pero que quere dicir George Lucas que a única especie subacuátrica de todo Star Wars sexa a de Jar Jar Binks, sabes que O sea, é xenocida. está comigo aquí George Lucas en que non hai que obsesionarse coas especies subacuáticas. É fruto dun xenocidio, ademais. Non digo nada máis. Total. Bueno, os Gungan. Jar Jar Binks, que da igual, non vamos falar Sí, nada. Pasamos Conste de- que estaba, corremos conste que a mí estúpidos. molaba, que tiñan ali montado e tal, as burbullas e todo isto era como Sí, apetecible. Tiñan o ali submarino estaba guapísimo, por certo. A verdade que sí, Tiña o Lego, o rollo Medus, perfecto. sí. Hai que recoñecer que sí, que gustaba que un pueblo subacuático utilizase O deseño submarinos, estaba moi ben. Sí. Bueno, Bueno. os arquitectos de Google. Sí.
eu vou abrir este melón un pouco, posiblemente para rajar, como é habitual neste sentido, neste podcast, que é o tema dos niveis subacuáticos, non? Nos videoxogos. Isto é unha dinámica que eu creo que cada vez vai a menos, inda queda, por exemplo, en Horizon Forbidden West, non? Este último xogo de Play 5, si hai nivel subacuático e hai movidas así para bucear e tal. Non acabo de entendelo por qué, pero hai. Total, hai dous niveis, hai dous videoxogos que creo que é bastante popular o tema de que os niveis subacuáticos nos videoxogos son ser broza. Creo que isto non é ningún segredo para ninguén, creo que Vox Populi. En este caso, dende logo, teño aquí un par de títulos que son auténtica broza, non? Un serán os de Crash. Ahora virá algún fan de Crash Warped, non? O 3 e dirá, non, eran a hostia, era unha mierda. Quero dicir, eran terribles. E deste que, ademais, non medías ben o movimento. O sea, a gracia de... O problema, a mecánica, dificultade, vamos dicila, era que era movelo como unha miseria o personaxe, en plan de, a ver, móvete un pouco, non, móvese moito, ala, comes a mina. En plan, nunca entendín esas dificultades de por que, o sea, que teña un mal control o personaxe non é unha mecánica, é unha miseria. Pero aí estábamos en Crash, e logo tamén Spyro, que compartiu xeración, non, na PlayStation 1, pois tamén mascota, non, de Sony, pois tamén tiña ali algún par de nivel subacuático no 2 e tal, que non acababa de gozar demasiado, mas non era tan terrible, eu creo, como os de Crash, eu, polo menos, nunca se tin tan mal. Si sentían mal, por exemplo, os de Dino Crisis 2, non? Os de Dino Crisis, o Dino Crisis 1 non tiña, xa vos lo digo desadeantado, pero o 2 sí que tiña un momento que outro día vin buscando, non, información así sobre o nivel subacuático. Hai xente que decía que era un bo nivel. Eu decía, a ver, era un nivel desto que decía que pase moi rápido isto na historia para poder volver á selva e seguir disparando aos dinosaurios no seu ambiente natural, non? Pero era como lentísimo, claro, movíaste cunha escafandra. Eu recoñezo que agora penso e dir, vale, si, rompía un pouco a dinámica do xogo, o sitio estaba ben montado e tal, pero que era tan lento, era en plan, tiñas un par de armas, era tan lento, o que dicías, por favor, quero volver á selva e seguir facendo combos mentras naquizo dinosaurios, non? Pero non sei, eu creo que se recordo, todos temos algún xogo onde nos meten nun nivel destes de baixo auga e decimos, por qué? Cal é a motivación exacta de que teña os Mario teñan varios niveis bastante desastrosos? Non sei aquí se tendes vos os vosos apuntes, non? Eu totalmente non acabo de entender por que existe esta moda, non? Porque, ademais, todo o mundo sabe que os niveis subacuáticos son malos, os desenvolvedores teñen que saber tamén, e hai como esta cousa de, non ten que caer, non? É como unha especie de tradición do desenvolvemento de videoxogos, especialmente nos plataformas, penso. Sí. Si, non lembro un que diga isto gustoume realmente, non? Non hai un que me parecese memorable. Ora ben, seguramente o que levase peor foron os dos Marios... non me sei o nome, os que son sen gravidade, Mario Galaxy. Os Galaxy. Vale. Claro, porque a mecánica central do xogo é que ti tes como unha pequena estrela no sombreiro e sacudes o mando e Mario dá unha pirueta sobre si mesmo. E usa esta mecánica debaixo do mar como para moverte. E a cousa é que tes que estar meneando o mando a unha hostia increíble e como tampouco moi sensible, non está constantemente mandando o input, non? De tal maneira que vai como a trompicóns. De verdade, é das peores experiencias que tiven na vida. Ademais, avanza demasiado rápido para o que a cámara pode permitir, co cal estás te perdendo constantemente, non? É fatal. E logo lembro tamén así moi criticado o Majora's Mask, que ten unha parte, consegues unha máscara dun Zora e converteste en Zora, fora de feito tan atacado que no remake que fixeron para 3DS cambiaran os controis do personaxe, pero eu a verdade é que sí que o lembro con bastante empatía, como unha cousa de, vale, non é que me encante, pero podo aturar, non? Isto é un exemplo de movimento subacuático ben feito. De feito, hai un templo, non lembro o nome, pero que ten como partes debaixo da auga, partes fora da auga, que é como o templo da auga bo. Sabes, todo o que fixo mal Ocarina, aquí está guai. Hai un xogo cos niveis e coas correntes moi interesante e tal. En fin, que
nese sentido está ben. E logo, bueno, xa falei do Donkey Kong Country, non, Land, perdón, 2, que nese sentido está bastante ben. En xeral, Sí, penso sí. que a saga de Donkey Kong fixo un uso bastante bo deste tipo de cousas. Ujú. A ver, é bastante curioso isto que comentas dos niveles subacuáticos e todo o rollo, porque eu creo que hai un videoxogo que precisamente parodia a dificultade deste tipo de niveis, que é o Monkey Island 1, onde, bueno, non sei se lembrades que hai unha escena onde a Guybrush, o personaxe principal, tiranlle ao mar, non? Cunha pedra, non? Para que morra afogado, non? Entón resulta que estás no fondo do mar atado a unha pedra e rodeado, o sea, atado a unha pedra cunha corda, obviamente, pero dase a casualidade de que estás rodeado de obxetos punzantes que podrían cortar a corda sen ningún problema. Entón hai dende tesoiras, hai espadas tamén, hai, que sei, hai moitísimos utensilios que podes utilizar para cortar a corda de forma moi sinxela e non alcanzas a ningún por centímetros ou milímetros, non? Entón fan esa broma. E resulta que é a única escena do videoxogo onde podes morrer. Entón é En bastante serio? curiosa. Sí, se te quedas, o sea, Guybrush pode aguantar respiración 10 minutos debaixo da auga, según os diálogos que di el, esperas exactamente 10 minutos e Guybrush morre. Pero bueno, morre, pero pode seguir xogando e en vez de hablar, coger tal, tes as opcións de putrefacción, flotar, o sea, cheirar mal, sabes, e cousas así. Nada, esta é a parada, e realmente a solución é moi fácil, porque coller o, bueno, pedra, o ídolo que estás atado, recollelo e marcharte, sabes? Entón, bueno, fíxome bastante gracia esta escena. Eu non creo que no de Indiana Jones Efeito de Atlantis, perdón, hai unha escena que vas cun submarino alemán, que tamén é bastante, non é difícil, pero é bastante entretida, a verdade. Buah, tío, pásame que sempre que intento, o sea, entendo que te apaixona moito e tal, pero sempre que contas cousas sobre o Monkey Island, teño como a mesma sensación que teño cando intentas explicarme un meme. Como que me estás explicando o chiste e, claro, non estás transmitindo o mesmo que ti sentes cando xogas, está como, bueno, pues, ok, sabes? Nada, pero o chiste é que é a imaxe curiosa, non? Que estés rodeado de cousas así e tal e que non lles chegue, sabes? En plan, Non, pero bueno, é unha cabronada, realmente realmente. foi, o sea, eu penso que unha escena moi mítica da historia dos Sí. videoxogos, moi importante, non? Sobre todo porque rompía a cuarta parede, rompía tamén o que ti podías esperar dunha aventura gráfica, non? Das solucións posibles, de como os inputs que ofrece o xogo a través iso das opcións de falar, da interacción en xeral, pois non eran as únicas, pois existía a posibilidade de xogar co propio tempo, non? Realmente é unha cousa moi interesante que está detrás de moitos experimentos metanarrativos que despois chegarían en videoxogos. A min, eu lembro xoguei tarde o Monkey Island, non foi unha experiencia que fixera a nivel xeracional, senón xa moito despois co Scum VM recreando, e lembro que non sabía que carallo facer e efectivamente acabei morrendo, vai. Sí. De todas maneiras, volvendo ao dos Sí. niveis subacuáticos das plataformas, eu entendo que a nivel técnico é complicado de facer, porque sempre son como un nivel no que de repente necesitas todo un set de movimentos novos para o personaxe, necesitas que a cámara se mova de unha maneira lixeiramente distinta, pero claro, ao final é só un nivel, entón non vas a meterlle tanto chollo a iso. Mesmo na presente, facer auga ben é unha cousa que pide moito, exixe moito render, a nivel tecnolóxico é complicado de facer e hai como moitos truquiños que agora empregan as compañías para facelo sen tanta complicación, con texturas que se moven unha por riba da outra simulando ser a auga e o teu cerebro de mono interpreta que eso é auga, sabes? Mais tendo certo todas estas experiencias, para min o do Templo da Auga do Ocarina of Time tamén é o meu Vietnam dos videoxogos. Penso que hai algunhas experiencias moi guais de auga nos videoxogos, de como se recrea auga a nivel técnico dos videoxogos, en particular penso no Sea of Thieves e no Assassin's Creed Black Flag, o dos piratas, que teñen augas que son increíbles de ver, o sea, coas que interactúas de mil maneiras, que teñen un estilo artístico moi chulo e moi bonito, como que agora xa a industria dos videoxogos está conseguindo facer eso con solvencia, ¿no? E penso que mención aparte neste sentido dos éxitos,
merecen Abzu, Subnautica e Soma. Non sei se coñecedes os tres xogos. Abzu, xogámoslo en directo, aquí os de Aquí Cheira Papá. Son tres obras que son moi distintas, porque, bueno, pues porque teñen tonos e temáticas moi distintas, e penso que son interesantes como as tres historias de éxito dos tres tipos de historias que se poden contar un pouco bueno, a nivel submarino, non? Unha sería unha historia máis centrada na supervivencia, con Subnautica, que é un xogo basicamente de xestión de recursos, non? O Abzu, que é máis ben unha especie de lírica visual, no sentido, na mesma liña que Journey, que está como se máis centrado no goce, no disfrute, no interesante que é kinéticamente o movimento, sí, incluso a estética artística, e por outro lado Soma, que vai pois un pouco máis pola liña terrorífica, da que quizás comentemos algo. Conste, por romper unha lanza a favor do que dicías de que algún xogo si houbo subacuático que totalmente subacuático, non? No pasado temos o exemplo de Echo the Dolphin, non? Que chegou a ser un símbolo de Sega, tanto Hostia, sí. para Mega Drive como para Dreamcast, que chegou a ter xa un chisme en 3D, non? Que era o de Dreamcast, pero Echo the Dolphin, os dos primeiros son auténticos símbolos da Mega Drive, non? Tiñan moitísimo éxito, eran xogos pues bastante potentes, bastante interesantes no seu momento. Bueno, a verdadeira mascota de Sega, Sí, unha delas. Pero vaya, aí o tiñan. Que non sei, Charlie, que tamén de aventuras hai un videoxogo de aventuras que é enteiramente debaixo do mar, que é o Echo Quest 1, que non sei se xogaches algunha vez, pero basicamente é un videoxogo que discurre íntegramente debaixo da auga. Que, bueno, é de aventuras, ou seja, simplemente así, non sei, os Echo Quest eran como un pouco informativos tamén, pero bueno, sen máis. É antigo, ou seja, que é normal que non o coñezas. Bueno, por abrir outro melonciño, xa supoño que imos así xa vendo final, non? O vendo horizonte. Tiña por aquí, non, o tema da relación do fondo mariño co espacio, que xa falamos moito, creo que cando falábamos mesmo das naves espaciais, non, do espacio tamén se comentara, non? E realmente as liñas xerais, non, de ambos dous mundos teñen regras moi semellantes na súa narración, non? Falábamos da morte, falábamos da posibilidade de tensión sempre, non? Dun ambiente excesivamente hostil, non? Para o humano, falábamos da idea da exploración, do descubrimento, etc. E creo que hai dúas pelis, non? Ou, por exemplo, que me interesaron ou que sempre teño así un pouco rondando por aí cando falamos de ciencia ficción submarina, que hai máis, evidentemente, pero unha sería Abyss, de 1989, que é de James Cameron, e outra sería Esfera, de 1998, que a verdad non sei quen dirixe, a verdad non me acordei de miralo, pero que ven dunha novela de Michael Crichton, por nomealo a él, non? Que foi do 87. De Abyss é unha historia bastante curiosa, e o que falaba Rodicio antes, non? Creo que mesmo ten algúns tropos que non rompen un pouco o tema, non? Por falar da camaradería entre a xente que está aí, falo de mesmo dos extraterrestres que aparecen nesta obra, non? Que non son malvados nin teñen ninguna interacción negativa realmente, non? Son máis ben observadores e mesmo bondadosos ao final, así fan unha acción e tal. Tampouco quero desvelar excesivamente de que vai isto, pero maiormente, por se alguén non está perdido, non coñece, máis ben aquí é que pois un submarino nuclear, non? O USS Montana pois choca cun obxecto non identificado, queda ali no fondo do mar, materialirile, e a Armada pois decide enviar unha nave e ali ven que, bueno, aquí hai algo máis, non? Do que un estimaba. Hai dúas cousas nesa peli que me chiflan. Unha é o tema do oxígeno líquido, non? O tema de que para aguantar a presión e poder respirar e bla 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 utilizan unha especie de oxígeno líquido para baixar. Non sei se vos acordades disto. En plan, tes que afogar e logo empezas a respirar. É algo que sempre me pareceu así bastante chulo. Sí, é verdade, tío. É verdade, tío. Sí. É como un líquido así que un se poña moi nervioso e tal cando claro, porque tiñas que afogar para empezar a respirar, non? Moi super tenso ese momento, a verdade, bastante claustrofóbico. E logo, bueno, a peli tamén foi moi famosa en sí polos efectos especiais que tiña, non? Onde en vez de apostar polos stop motion, aquí o señor James Cameron pois dixo que iba a tirar naquel momento de algo que non estaba ainda en cueiros, que era Industrial Light and Magic, que coñeceredes ben por todo o que pasou logo, non? Xa como for, eu cousas que non sabía da obra esta, pero creo que
como curiosidade compre lembrar que está baseada, non, a primeira vez na historia que se fala de aliens submarinos en un conto de 1897 chamado In the Abyss, que é de H.G. Wells. Eu non o sabía isto, a verdade, non o lin, pero fíome aquí das referencias. Aí está, non? Aparecer James Cameron, a idea de The Abyss con 17 anos, vira a idea, non? No tema este de que un tipo chamado Francis J. Faleckich ou algo así, en polaco, ou non sei se polaco ou algún idioma nórdico, pois fora o primeiro ser humano en respirar fluido líquido nos seus pulmóns, non? Nun experimento. Entón, escribiu unha historia corta que quedou aí e logo de Aliens, perdón, antes de Aliens, pois dixo que vira un documental sobre vehículos no Atlántico Norte e tal, e dixo que tiña que crear esta de The Abyss, non? É unha peli, eu creo, bastante chula, que curiosamente envelleceu bastante ben, ainda non hai vin aí tanto, e recoñezo que o tema visual e tal, vaya, é un portento. Creo que pasa moito en xeral coas pelis de James Cameron, que dentro do que cabe Terminator 2 é outro exemplo, Titanic é outro exemplo, de que siguen bastante decentes. Falamos tamén de pelis porque son pelis carísimas todas. Carísimas, ¿no? O sea, hablamos de AAA en peli absoluto, ¿no? E tal. Sí. Pero houve outras pelis, eu creo, tamén falamos así de mainstream absoluto, de toda a pasta do mundo, de temas visuais que eu creo que embelleceron bastante. As de James Cameron, pues bastante, creo que se manteñen bastante frescas. Sí, bastante guai. Bastante ben, sí. E logo Esfera fala, bueno, Esfera tamén de novo aparece aí un accidente no fondo do mar. Bueno, aquí non é tan grave, romperse un cable, porque ese cable tropeza cunha nave espacial enorme, non? Que tal como que ten coral por riba, xa, e tal como fan os cálculos, e din claro que ten que levar ali 300 anos ali a nave espacial, non? Non vou facer todo o spoiler da película, simplemente contar que dentro hai unha esfera. Esa esfera garda unha relación un tanto especial, non? Coa xente que entra nela. Máis que nada, unha vez estás como que adquires un poder de que os teus pensamentos poden volverse reais, non? Eu creo que aquí se establece un paralelismo, creo que bastante evidente con Solaris, non? Nesta lista, non? Non sei se viste, claro, sei que Darío si viu a película, non sei se o resto e tal, pero unha película deste tipo bastante psicolóxica, non é tanto un tema de acción, non sei que, ainda que hai algo de terror e de thriller, é máis un tema un pouco psicolóxico, non? De como está afectando os protagonistas a nivel mental o tema da presencia da esfera, que realmente que é o puto Solaris, non? O sea, hai momentos que realmente non creo que sexa tan diferente, non? A tanto a novela co o libro, non? A verdade non lín a novela original, non sei ata que punto a novela difire do novela e película difiren, pero é interesante. Unha película está Samuel L. Jackson, Dustin Hoffman, como se chama, Instinto Básico, a muller, non me acordo. A muller, Sharon Stone, perdón. Sharon Stone. Entón, pois, bueno, no seu momento así un elenco así de actores bastante potente para unha obra de ciencia ficción, non? Que, bueno, pues sucede baixo mar e creo que ten o seu punto ese psicolóxico thriller que pode máis ou menos interesar, pero de novo, como repito, é a típica historia que podría pasar no espacio, non sucedería nada extraño, non? No sentido estrito da palabra, se sería a mesma historia, só que con aliens no espacio en vez de no fondo do océano, non? Que ten a súa graza, dende logo. Sí, ese tropo empregouse pouco, eu penso, non? O de quizáis porque Solaris fixo tan ben e unha maneira tan, non sei, interesante, novedosa, que agotou un pouco as posibilidades, pero a idea de esa idea de narracións subacuáticas que son en mares extraterrestres non é moi habitual, eu penso que non é moi habitual. Penso que sai o mar este loco no planeta de Interstellar, que ten estas mareas fortísimas. Sí, é outra das referencias literalmente o mellor da película ese momento. Sí, porque creo que o máis, perdón, Darío, creo que é o momento máis ciencia ficción original, non? De que ten unha base científica que dis, hostia, entendo, claro, hostia, a gravedad, non? As mareas, tal, que podes entendelo rapidamente e visualmente moi impactante porque como que todo encaixa moi rápido, non? O tema de que acaba de aterrizar a outra e que teñen un tempo moi limitado, hai o tic-tac, non? Da música que funciona moi ben aí de Hans Zimmer. Creo que é impresionante ese momento da película, o que di aquí Pablo, eu con el, dos momentos máis chulos
da ciencia ficción en xeral, dos últimos anos en cine. A min, polo menos, foi dos máis interesantes que vivín. De feito, unha recomendación moi rápida, hai un xogo que se chama Exoframe, que basicamente vai de mover unha nave espacial cuxo motor é a propia gravidade, é unha bola, a efectos prácticos, e tes que moverte por planetas, non? Unha cousa moi contemplativa, moi de... Eso me case interesa. de meditación, e unha das fases é basicamente o planeta de Interstellar, non? Pois Que guai. un planeta marítimo con ondas enormes e ti tes que aprender a navegar por elas, tanto por baixo como por riba. E nada, increíble. Exoframe, Que guai. unha borrada. Apunto como sustituto do Kerbal. Non sei que ibas a decir, Darío, non sei se cortamos aí algo ou... Que digo que Esfera parece unha película malísima. Xa está, só tiña que dicir iso. Sí. Hostia. Sí, A no, presentación estivo ben, pero a peli unha mierda. Sí, eu, a tal como a contei, claro, cuidado, é que tal como a contei, a mellor alguén pensa que é unha gran película ou algo así. Eu non creo que sexa unha gran película, creo que se deixa verse máis, pero non me... Ao principio está moi guai, pero despois ao final... Eu creo que ten premisas como pasa... Pues non o sea, creo que pasa a mí o que bastante na me ciencia ficción. fastidia é que podría ser unha película moitísimo mellor do que e ao final resulta ser, pois... Eu creo que, Unha como merda, amantes de sí. ciencia ficción que somos, creo que nos pasou máis dunha ocasión con películas así, Sí. onde creemos que ten unha Sí, que ten unha demasiadas premisa, ocasións, por desgracia, pero ten unha premisa boa ou ten unha idea que logo non se aplica demasiadas ocasións. excesivamente ben, non? Na máxia da tal. Bueno, por aí andivemos. Creo que seguindo indicando, mesturando xéneros ou mesturando tal, non? Creo que Rodicio podía falarnos un pouquiño dese terror, non? Desas narracións submarinas tamén. Sí, pues podemos falar un pouco xa cara ao final de terror e narrativas submarinas. De novo, a mí que me dá bastante medo o mar, non lle teño moito cariño, entón conecto moito coas obras de ficción que tratan o mar como un lugar terrorífico e que asusta moito. E penso que hai unha... pensei en varias obras e penso que hai unha liña temática que une en realidade sempre que se fai bo terror con narrativas subacuáticas, que é case sempre é unha cosa que se pode falar do terror en xeral, pero penso que co subacuático en particular pasa moito, que é agochar o monstro ou que non se vexa o monstro. E algo que conecta coa propia natureza ao mar, que é sempre ti ves o mar e parece unha cousa máis ou menos neutra, non? Como coa que poderías interactuar sen tanto problema, máis en canto intentas interactuar co medio acuático, resulta super problemático e hai un montón de monstruos debaixo da superficie que non podes ver, non? E penso que é algo que xa se fai nun texto clásico, porque se pensades na Odisea de Homero, teñen este momento no que teñen que atravesar un sitio onde di que hai uns monstruos que son Escila e Caribdis. E eu lín a Odisea varias veces, de feito, e sigo sen saber moi ben que cono son Escila e Caribdis. Porque son como dous monstruos ao que todo o mundo lle ten moitísimo medo e son que supostamente son perigosísimos, pero nunca aparecen descritos, nin sabes moi ben o que son. De feito, ás veces que falan deles como se fosen accidentes xeográficos máis que bestias. É que son accidentes xeográficos. O sea, Claro, son é como se fose un... rebuíños que hai nesas costas que tragaban moitos barcos. Claro, pero noutros momentos parece que son cousas que teñen personalidade e podes cabrear, sabes? Claro, o sea, a cousa é que por unha banda son accidentes, mas tamén son criaturas, non? Non sei se un é un can e outro é un non sei que, porque están como debaixo deses remuíños comendo barcos, non? Son como, o sea, explicacións zoomórficas, religiosas a estes perigos marítimos, vai. Claro, pero, de novo, hai como unha indeterminación constante, mesmo cando se enfrontan directamente a eles e nunca tes moi claro o que está acontecendo, que é o que o fai verdadeiramente acojonante. Quer dizer, o que dá verdadeiramente terrorífico é esa indeterminación. Sí, isto pasa coa Biblia tamén, co Leviatán, por exemplo, ou como se chama? O Kraken. Non, o Kraken non está na Biblia, home. Oxalá. A ver, bueno, é unha refeitura do Leviatán, Pero, a ver, Escila dicíase que tiña 12 patas e 6 pescozos longos, e que devoraba a quen quixera achegarse. E Caribdis, pois, tragaba unha cantidade de auga 3 veces ao día para devolvela outras tantas veces, era un remuíño, non?
E entón a idea esta é de escoller o mal menor, o de Escile Caribdis metafóricamente é iso, que se estaban os dous nun estreito, entón se te achegabas ou caías onda un ou caías onda outro, non? Entón a idea era iso. O mellor era pasar onda Escila, porque era mellor perder 6 homes que perdelos a todos, que era o que sucedía con Caribdis. Sí, unha especie de problema do tranvía, pero moi loco, sabes? Sí. Pero isto pasa en xeral, bueno, en moitos textos religiosos, mas tamén arcaicos, digamos, en xeral as criaturas terroríficas están como infradescritas, en xeral. Sí. Non teño moi claro se é porque esas criaturas eran contextuais e a xente sabía o que eran máis ou menos, non? Entón non pagaba a pena deterse moito, ou hai un tema aí como deliberado, non? Por onde apuntas ti de o horror é máis horrendo cando tes poucas pistas para comprendelo. Sí. Eu creo que ten que ver con iso, pero non porque teñas poucas pistas para comprendelo, porque senón que o fas ti segundo que a ti che dá máis medo. Non sei Claro, se me claro, explico. exacto. É moito máis Tes- terrorífico o que ti chegas a imaginar que calquera cousa que te Exactamente. describa. Exacto, sí. Din que o conto de terror máis pequeno é este de chaman á porta o último home do mundo. Sí. Entón, aí queda todo aberto. Sí, seguindo coa, bueno, pois tiña o exemplo de Homero, despois o salto é de 2000 anos, no? Porque o seguinte que teño apuntado é a figura do Kraken, que aparece xa a novela de Verne, que falamos antes de 20.000 liguas baixo mar, mas que quería tamén apuntar que ten un artigo nun libro de artigos que ten Cunqueiro sobre lendas, fábulas e lendas da mar. Ten un artigo dedicado en particular ao terror marítimo onde fala un pouco sobre o Kraken e as orixes que pode ser máis ou menos reais sobre o Kraken, que polo visto un barco francés no século XIX estivo como torpedeando durante varias horas un calamar xigante que intentou atacar o barco, mas que tamén é como unha especie de canto de taberna que despois acaba convertido a través de Xulio Verne nunha figura directa que ataca un submarino, non? Pero tamén como era moito máis potente, eu penso que é moito máis potente a figura do Kraken como conto oral que non como monstro de película, como un King Kong, non? Desde o século XIX, o seguinte salto nesta liña de terror submarino que quería dar sobre o ensaiado máis que mostrado é unha película de submarinos que parece acojonante, que é boísima, que se chama Torpedo, protagonizada por Clark Gable e Burt Lancaster, que, pues, dentro do punto de vista narrativo, o sea, narrativa é unha peli bastante clásico de submarinos, non? De bélica, mais que ten un punto terrorífico tanto polo claustrofóbico como polos silencios, porque hai ese punto de que ninguén pode facer ruido porque a través da ecolocalización, o sonar, os outros submarinos poden localizarte. Entón hai como unha ameaza que está sobre ti que non podes ver en ningún momento e que ademais podes coitarte calquera pequeno ruido que fagas, un pouco como a película esta de John Krasinski dos alienígenas que teñen un super ouvido e que non podes nin falar nin facer moitos ruidos, pero en versión subacuática, sabes? Que chega a ser moi agobiante nesta película de Torpedo. Non se coñecíades. Non, esta non a teño controlada. Eu non. Interesante. Está moi guapa, a verdade que a min méteme medo, pero entendo que igual tamén estou predisposto eu. E o último gran exemplo, quizáis tamén o máis coñecido que tiña sobre esta idea do terror submarino, é a película de Tiburón de Steven Spielberg, da que ainda non faláramos e que penso que non podíamos marchar sen mencionar, que é unha especie de... El tiburón. No pares, sigue, no pares. Sí, o Tiburón que é unha especie de Moby Dick moderno, non? Sí. Onde Total consigue cual. moi ben esa tensión, bueno, porque o mellor que ten Steven Spielberg é precisamente como é capaz de narrar coa cámara, consigue moi ben a tensión de non mostrar o vecho, que polo visto tamén era un problema que tiñan a nivel material, de que as escenas que intentaran facer co tiburón non eran como demasiado creíbles, entón todos os intentos dende as planificación das escenas é mostrar canto menos posible o tiburón. A película que a priori podería parecer un pouco chuflas, non? Como dende a perspectiva de pois hai un tiburón que come xente, que tampouco é tan interesante, convirtese unha peli bastante guai, precisamente porque hai un estudo dos personaxes que están nese barco intentando cazar o tiburón que é moi interesante, non? De o que é como Capitán Ahab, o que ten unha perspectiva quizáis máis cientificista, o que pode ser máis ecoloxista. As relacións entre eles ven sendo en realidade a base da película, non tanto
o tiburón que te ataca, pero o tiburón mete moito medo tamén. Vamos moi curtos de tempo, non vou facer moito, non? Pero Tiburón, unha gran película, das que máis me gustaron, da historia en xeral, das pelis que vien eu na vida. Sempre defenderei a morte o tema do tiburón, e mesmo da súa influencia posterior e a nivel popular en calquera produción, non? Mesmo na vida real, non? Que estaba por aquí, non? De que tiñan medo de ir ás praias, non? Nos Estados Unidos o tema que causou. Mesmo a creación do blockbuster, non sei se sabedes que nace aquí realmente, non? O tema de estrear unha peli no verán, antes non se facía, non? É aquí o momento, non? O que Spielberg descubre con Tiburón, anuncian na tele, que era a primeira película que anunciaban na tele. É unha peli moi revolucionaria en moitos sentidos. Moitísimo. Ten escena super entrañable, non? Mítico de cando está tirando a carne, non? Pola borda, non? E dicindo, aquí estou botando esta puta guarrería ou algo así, decía, non? E xusto lle sai, vamos a necesitar un barco máis grande, non? Creo que lle decía. Non sei se a palabra entrañable, Carlos. Sí, home, entrañable, a palabra entrañable sempre. Non, home, eu é que adoro esta película, máis a mítica peli que vía mellor de rapaz como o pai ou así, entón teño Mira ese señor cortado pola metade, que entrañable. Que entrañable. Mira como papa. A ver, o tiburón víase, ahora ves un pouco máis bello, non? O pobriño está un pouco decoradiño, o becho. Pois nada, eu creo que poderíamos deixalo por aquí, non? Se queredes, a non ser que teñades unha última palabra como nas bodas que comentar, que sintades necesidade. Pero senón por aquí queda... Aquaman, simplemente decir que me encantou Aquaman, e que son super fan da Aquaman e que estarei esperando a secuela. Gustouche Aquaman ou Jason Momoa? Esa é a pregunta, exacto. Porque poden pasar as dúas cousas, Aquaman é unha mierda de personaxe. Efectivamente. Sí, a verdade é que sí. A ver, a película é un auténtico despropósito, pero eu pasei no pipa, Pero Jason Momoa. Eu que Jason Momoa... A película tampouco parece moi tan mala a min, de Aquaman, que conste. Ai, a min pareceume entretidísima. Se lle buscas o razoamento non sei se estén, pero pareceume entretidísima. De repente este señor que é un pouco pescador, que de repente é historiador, de repente sabe todo, de repente é loitador tamén, o sea, tenas todas. Ten tiburóns láser, a perfección feita. Unha película verdadeiramente entrañable. Entrañable é a palabra para definir a Aquaman, sen dúbida. Mencionamos a Aquaman Exemplo de ficción submarina. Exemplo. Bueno, pois nada, xente, íbámonos dentro de, que sei, 15 días ou así ou non, ou quen sabe, pero seguro que nos vemos en algún momento, nos escoitamos. Alba, Rodicio, Pablo, Darío, graciñas como sempre por estar aí, e vémonos na seguinte. A Buriño. A ti, Charlie. A Buriño. Durante uns minutos corrinche detrás Urano, Saturno, Xúpiter Non sei onde estás Sentado no porche Todo está en paz Eu son o último terrícola Non fun quen de marchar No meu telescopio Made in Taiwan Vexo aparecer un disco vermello Vexo aparecer ti ves nel